Ben, bo día. Que ruido fai isto, non? Ai, espera un segundín que me dice unha cousa ali. Seguimos. Ben, bo día, grazas a todos pola presenza, tamén pola puntualidade. Imos tamén nos procurar ser puntuais, de maneira que faremos unha breve presentación da xornada, como é habitual, pero de maneira que ás 10:15 comece realmente o primeiro dos relatorios. Estábamos agora falando de se era realmente o pensar con orgullo 5 ou 6, porque realmente esta é unha actividade que comezamos no ano 2019. Hasta aí sabemos contar, non? Entón, que pasa que, con algunha prudencia excesiva quizáis non se contou o pensar con orgullo do ano pandémico que mantivemos, aínda que fose con máscaras, aínda que fose a porta pechada, retransmitido a través de internet e demais, pero existiu. É dicir, non deixamos ningún ano de pensar con orgullo, dito de outra maneira, non? Nos convocamos de novo este ano, nas datas sinaladas, está unha nova edición que, por un lado, concebimos como un sumarnos á festa, non? A pensar con orgullo con boa cara, porque non se pode pensar con orgullo e pensar deprimido nin con mala cara. Hai que pensalo con confianza no futuro, confianza nos pasos dados, con confianza nos pasos que aínda faltan por dar, tamén con confianza no traballo feito para seguir construindo novas liñas de actuación que poden levar adiante na dirección que procuramos, non? E cos resultados que procuramos. Por tanto, benvidos á festa, pero o feito de que o fagamos con boa cara e con todos estes outros trazos así de festivos, non impide que o fagamos con unha reivindicación co mellor rigor posible, é dicir, o rigor na reflexión, no pensamento, nos datos que se fornecen, na información que se procura, na sensibilización tamén que se procura, non é menor polo feito de facelo con boa cara. Por tanto, aquí estamos tamén cunha nova xornada que aproveita parte do traballo anterior feito, en concreto, algunhas das conclusións fundamentais dese foro de identidades e disidencias sexuais que nos tivo ocupados durante tantos meses e que xa foi presentado aquí. Nesa canle está a xornada de hoxe e o traballo actual de maneira xeral tamén da comisión que se encarga deste tipo de actividades dentro do Consello da Cultura Galega e que dirixe Carme Adán, que aquí dou a palabra xa para presentar a xornada con maior detalle e autoridade. Bueno, non sei se autoridade, pero un poquinho de detalle. Bo día, moitísimas grazas á presidenta que sempre nos acompaña nesta apertura de pensar con orgullo, que efectivamente debería ser 6, pero temos este salto ontolóxico que deixamos o ano de pandemia que, efectivamente, estábamos aquí recordando ahora mismo Quique Maseu porque non se podía facer nada aberto e simplemente teña que ser retransmitido, pero creo que hai constancia, como ben sabedes, todo o que aquí se expón queda recollido na página do Consello e, polo tanto, todos os pensar con orgullo os podedes revisar para calquera cuestión e para ver os debates. Para min é especialmente grato sempre que teñamos esta xornada porque comezamos aquel pensar con orgullo así, dende a Comisión de Pensamento no seu momento e hoxe dende a Comisión Temporal de Identidades e Disidencias Sexuais que pertence ao Centro de Documentación de Igualdade e Feminismos do Consello da Cultura Galega, estamos sin nomes, como vedes, sin palabras, pero comezamos, un pouco tentativamente, a ver como sae, e a partir de aí dixemos, esta é unha liña que, como moi ben dixo a presidenta, temos que abrir aquí no Consello a respecto da cultura.
E iso nos foi levando, en aquel momento constituímos a comisión temporal con Enrique da Torre, Dalila Fernández e en su momento Marta Lois, e nos levou a sitios, bueno, eu iba a decir a palabra interesantes, pero sitios de traballo, sitios de compartir, de ver diferentes perspectivas, de aí saliu Sin Cancelas, que é unha das exposicións que nos sempre decimos, bueno, que máis en ese momento percorre todos os institutos de Galiza e sempre hai lista da garda, coa súa unidade didáctica e tamén en todo ese traballo saliu este informe o ano pasado que foron meses de colaboración, por un lado, coas entidades e as asociacións que traballan no ámbito queer, o ámbito LGTBI. Esa é unha discusión que deixamos despois para todos os debates. Aquí nos optamos por, sabedes, identidade e disidencia sexual, non sin antes ter tamén horas de debate detrás desta denominación. Pero, bueno, o importante é que hai esta exposición, o informe fai unha pequena radiografía da situación e nós este ano quisemos focalizar dese informe un aspecto necesario dentro dun Consello da Cultura Galega, que é que ocorre coa perspectiva da diversidade sexual e de xénero no ámbito da creación, da produción e tamén da programación cultural. É certo que unha das críticas que máis se realiza habitualmente polos colectivos é hombre, e todo no mes de orgullo, e nós como boa institución facemos pensar que o orgullo, pois no mes de orgullo, asumimos a crítica e así a desenvolvemos, non? Pero non só. Non só. Non só, efectivamente. Desestacionalizamos todo o que faga falta e moito máis, non? Era unha brincadeira, non? Efectivamente, tamén eu creo que como día presidenta e o temos falado na comisión temporal que si ese mes tamén é un mes para pensar, que esa é a nosa idea e reflexionar a respecto o que vos convidamos a este ámbito, que é o ámbito cultural e que perspectivas se incluíron. Os temos que agradecer eu fundamentalmente tanto aquí que a Daniela e a Carlos Callón, que agora forma parte desta comisión temporal, que por estar neste momento en Lisboa, disculpa, e manda unha aperta a súa presencia, xa o fixo, moi madrugador, non sabemos, antes das 8 da mañá, queda así ben para que os saibades, pero si efectivamente, pensamos que o ámbito da cultura é necesario traer a debate porque hai moito feito, eso comentaba con Busan, nas últimas décadas, hai, a veces esas parálises, hai perspectivas que podemos poñer a debate, macroeventos, eventos máis pequenos, precarización da xente do país en función desos macroeventos, é dicir, moitas cuestións que están hoxe sendo debatidas e que era esa a proposta. Creo que non fai falta, solamente vendo o programa, que faga ninguna análise del. Temos unha persoa que leva moitas décadas con un grande recoñecemento e un grande traballo detrás, que afortunadamente tamén amigo, que fará hoxe a introducción inaugural, a conferencia inaugural para situar ese marco das políticas culturais galegas dende esta perspectiva ou dende esta dimensión da identidade sexual e de xénero. Posteriormente, teredes unha pequena presentación dos datos do propio informe respecto da cultura galega e da memoria, esa vinculación entre a memoria e a cultura, e despois dúas mesas redondas que están divididas, unha máis centrada nos creadores e creadoras e outra máis centrada no ámbito da programación, que nos parece importantísimo a hora de, algunha das posibles conclusións que nos gustaría que podíamos extraer desta xornada, como é a necesidade de unha guía de boas prácticas ou un mapeado de todos os eventos que existen, que moitas veces son coñecidos en unha provincia ou nun concello, pero que igual hai que poñelos en común tamén
coa idea de que programadores e programadores o teñan en conta para todo o ano, efectivamente, e tamén para incluir en outras programacións, non? E que non sexan, pois, sempre en este... Tamén é unha cosa de debate, esa é a proposta para a xornada de hoxe, é dicir, como entendedes, entre todas e todos, a xornada aberta para que exista o debate que debe irse introducindo, millorando, ampliando e chegando a unha intersección entre as diferentes administracións para que a perspectiva da diversidade sexual transite por todas as administracións e esa unha colaboración efectiva entre elas sin que recaiga sempre na precarización dos propios creadores e creadoras que en moitas ocasións é ao que se enfrentan. Tendo en conta que neste país tamén temos unha televisión pública que ten como un mandato de apoiar o audiovisual e deixaremos tamén na nosa intervención un apartado especial para un audiovisual galego que neste momento está en pleno auxe e tamén esta é unha perspectiva que debe estar aí introducida. Non vamos ir sector a sector porque temos todo o día para debullalos. Simplemente moitísimas grazas por estar. Tedes aí tamén se vos entregou o informe para calquera cuestión que querades formular ou mellorar. E moitísimas grazas a todos os participantes que además acudiron tan pronto os convidamos e tamén a vos por estar un xoves aquí para intentar compartir entre todos e facer a cultura galega máis diversa e máis inclusiva. Moitas grazas. Moitas grazas. Pois ben, chamamos á mesa a Xosé Manuel Buxambrán e a Enrique Latorre. Cando queiras, ti mandas. Bueno, pois, benvidas, benvidos, benvides. É un verdadeiro prazer, un gusto presentar a Xosé Manuel Buxán nestas xornadas de Pensar con Orgullo do 24. Non só por ser un destacado investigador, neste momento decano da Facultade de Belas Artes da Universidade de Vigo, senón tamén por ser un referente e un pioneiro nos estudos queer de todo o Estado. Especialmente, isto é sinalable cando falamos das xenealoxías, que temos aquí como unha pequena teima coas xenealoxías, pois sempre nos lembramos deste curso na UNED, no ano 2008, de Paco Vidarte, de Javier Sáez, con Cefa Vila, estaba por ali tamén Preciado, en fin. É curioso que fora na Coruña un curso que resultou ser introductorio dos estudos queer no Estado español. En realidade non é tan curioso cando vemos como foi o percorrido. Pois precisamente reivindicando este lugar tamén, lembrarnos daquel curso en 1995 na Universidade de Vigo titulado Os estudos gays e lésbicos en España, lembrando así como Xosé Manuel foi unha figura clave na consolidación dos estudos LGBTI no noso país,
Este foi, ademais, un curso pioneiro ao reunir os primeiros investigadores, as primeiras investigadoras sobre cultura LGBTI das universidades do Estado español, e sentando as bases para un campo de estudo que podemos xa considerar metamorfoseado, mutado, transformado, e podemos considerar noso tamén. Bueno, é doutor en Belas Artes, non me vou extender, se me permitides, porque creo que é interesante escoitalo a él, pero sí insistir en que nos acompaña pois para compartir o seu relatorio titulado Cultura e disidencia sexual, na que nos convidará pois a repensar as representacións culturais LGBTI e queer, e o seu traballo nos lembra así a importancia de cuestionar e ampliar as nosas perspectivas sobre o xénero e sobre a sexualidade, sendo así unha oportunidade, moitas grazas, pois para aprender e para reflexionar conxuntamente neste momento. Así que nada, vos pido que me acompañedes para darlle unha cálida benvida. Moitas gracias, Enrique, moitas gracias, Carme Adán, grazas, Presidenta do Consello da Cultura Galega, e grazas, sobre todo, ás que estades e os que estades aquí. E vou intentar contar cousas sobre o meu traballo, non para que sirva de exemplo, porque, en fin, é todo moi relativo, pero máis ben, bueno, como un repaso, unha memoria de cousas, porque a verdade é que eu acabo de cumplir 60 anos estes días pasados, ademais, e entón ás veces é interesante ver como eu que pertenzo á Academia desde moi novo, entro con 29 anos, bueno, relativamente novo, e que algo que... Entón, vou vos contar a miña relación coa academia e o mundo das institucións artísticas e culturais, porque para min, claro, sempre tiven moi claro que era fundamental que a cultura queer, que a cultura LGBTI estivese presente. Tiven a sorte, ademais, de estudar na Universidade do País Vasco, na Facultade de Belas Artes de Bilbao, e a Facultade de Belas Artes de Bilbao, a verdade, é que a perspectiva que daba á arte era unha perspectiva de amplio espectro. Entón, culturalmente, era moi rica para non limitarse ao formalista. É dicir, en lugar de solamente centrarse na forma, estaba moi encauzada tamén aos conceptos que se verquían en todos os procesos artísticos. Eso, entón, espero non aburrirvos, e se queredes, por favor, me interrumpides en calquera momento. Vou vos contar este percorrido que nace aí, en Bilbao. Nace en Belas Artes de Bilbao. En realidad estou contando o que acabo de contar en un libro que se publicou en Barcelona, en Bellaterra, que fala de profesorado pioneiro da cultura LGBTI en España e que contamos os nosos procesos. Bueno, pois hoxe vos vou contar o que contei para a editorial Bellaterra, para un libro que coordinou o profesor Óscar Guas, autor de un famoso libro hai moitos anos de socioloxía que se chama La Sociedad Rosa. Bueno, pois en ese ensayo que conto este percorrido, igual que de diferentes ámbitos do coñecemento, hai xente de filoloxía, hai xente de historia, hai xente de socioloxía, etc. Bueno, pois eu tocábame falar de arte. Entón, estaba falando de Bilbao, falaba de Belas Artes de Bilbao, e entón, con respecto a outras facultades, poñamos por caso Sevilla, poñamos por caso Madrid, poñamos por caso Las Palmas, a Facultade das Canarias, etc., que eran moito máis conservadoras e moito máis centradas na forma, no formalismo, nos conceptos puramente estéticos. Belas Artes de Bilbao, xunto con Barcelona e Valencia, esa tríada, estaban moi centrados tamén nos conceptos que verquías nas pezas artísticas. E entón, eso fixo que eu tivese xa moi claro de que iba a facer a tese. Tiña que ser unha tese que reivindicaba en
aqueles anos, nos anos 90, estamos falando dos anos 90, a cultura LGBTI. E entón eu empecé a darlle voltas a ver sobre que quería traballar a miña tese. E entón apareceume un libro providencial que comprei en Le Mot à la Bouche, Las palabras a la boca, unha libraría del Marais, de París, e que en ese momento non estaba traducido en español e que eu teño chea de suliñados, porque Dominique Fernández, un escritor francés de apelido hispano, falaba en ese libro, e para min foi providencial, de unha serie de ítems culturais que eran superimportantes para a cultura LGBTI, a cultura gay en aquel momento, que era o nome con que se definía. E Dominique Fernández dedicaba un capítulo, por certo, tesme que decirlo ahora para que cortemos, perdón, para que non se... Vale. Falaba en un ítem que era San Sebastián, a iconografía de San Sebastián, imaxes de San Sebastián mártir, o sabedes o santo das frechas. E entón, inmediatamente, dixen, pois está ben, e centreime en eso. A miña tese doutoral se titula Homoerotismo na iconografía de San Sebastián mártir, unha visión desde o presente. E ma dirixiu Cosme de Marañano, que despois chegou a ser subdirector do Reina Sofía, profesor de Historia na Facultade de Belas Artes de Bilbao, e que logo foi director do IBAN de Valencia. E a iconografía de San Sebastián mártir pareceume sumamente interesante, me pareceu un traballo que foi un absoluto prazer e do que aínda sigo bebendo a día de hoxe, que ademais en aquel momento conectaba moi interesante tamén toda a iconografía de San Sebastián co tema da sida, o tema da, por unha banda está o da penetración, das frechas, a beleza do efebo, a ambigüidade e a androsinia do home, muller, Sebastián, e, por outra banda, estaba tamén, fora na fe católica, patrón contra a peste, e fora asumido pola comunidade gay internacional como unha icona para falar da sida. Entón, en conxunto, foi un traballo que a min disfrutei moitísimo e do que ainda sigo bebendo. Ben, estaba facendo a tese, entro na Universidade de Vigo e inmediatamente vexo que hai unha cosa que se chama cursos de verán da U Vigo e entón digo, isto está superinteresante. Eu son profesor en aquel momento, chamabanlle un perfil que se chamaba profesor propio, e era, tiñas un percorrido académico moi doado para acceder á titularidade. Pero eu era aínda profesor propio cando presento ao vicerreitor, o vicerreitor un pouco asustado, di, teño que consultalo co reitor a ver que lle parece, con unha proposta de curso de verán, que se chamou finalmente Os estudos gays en España, os estudios gays e lésbicos en España. Porque, claro, eu toda a bibliografía que estaba utilizando na miña tese estaba vendo que as universidades holandesas, francesas, británicas e americanas estaban traballando xa moitísimo en estudos culturais, se falaba moito de estudos culturais e dentro desa rama dos estudos culturais se falaba moito de estudos gays. E entón dixen, gay studies en inglés. Estaría moi ben facer algo na Universidade Española de Gay Studies. E entón, o vicerreitor me di, se hai matrícula, sae adiante. E por fortuna saiu. E ese curso de verán dos Gay Studies en España, que se celebra, creo que o ano 95, eu entro na universidade do ano 93 e isto o fago no ano 95, este curso que veu precedido de outra sorpresa que me dou a vida, que eu escribín un longo ensaio sobre Gay Studies en España, as cousas que estaba vendo. E isto o mandei así, en plan osado, á redacción del País, á redacción de Cultura del País. E entón, con gran sorpresa,
foi portada do Babelia e a páxina 2 e 3 un desplegable con todo o meu texto en el Babelia. Está aí el Babelia para consultalo. E ese ensayo que sae antes, cando el Babelia era outra cousa, claro, porque o Babelia foi perdendo moitísimos contidos. Ese ensayo que, insisto, increíblemente é imaxe de portada de un home espido, unha academia como do 18 francesa, é a icona da portada, que puxeron eles, que non decidín eu, e despois dúas planas del Babelia dedicadas a este longo artigo meu, no que falaba justamente de unha serie de profesoras e profesores que estaban a traballar na Universidade Española e en diferentes disciplinas, socioloxía, literatura, historia, etc., pois sobre homosexualidades. E, bueno, foi en realidade eu falaba deses libros e logo o curso en realidade despois foi traer a esas docentes e a eses docentes ao curso de verán. O curso de verán tivemos a fortuna, ademais, que se publicou en libro, agora xa é casi unha rareza, se publicou na editorial Laertes de Barcelona e o publicaron de motu propio, de motu propio a partir de que lles propoño eu o proxecto, en unha colección moi interesante en aquel momento. A editorial Laertes de Barcelona tiña unha colección que se chamaba Rei de Bastos e que dirixía Alberto Cardín, que foi un pioneiro nos estudos gays e lésbicos en España. Alberto Cardín era profesor de estética na Facultade de Belas Artes de Barcelona, morreu da sida, e Alberto Cardín, moi coñecido nos ámbitos académicos do pensamento, publicou en Anagrama, foi un activista cultural importantísimo en España no seu momento, e Alberto Cardín crea a colección Rei de Bastos, unha colección pioneira, a primeira que se crea en España, de títulos de cultura LGBTI, ensaios, novela, poesía, etc. E entón, Alberto Cardín xa morrera, pero eu dixen, bueno, é o primeiro curso de verán que se fai, é o primeiro curso de estudos gays e lésbicos que se crea na Universidade Española, se fixera unha cousa anterior en Sevilla, pero foran como unhas jornadas entre festivas e un pouco de academia, pero non foran propiamente o mesmo. Pero tamén se publicara un caderniño que teño e que realmente foi un ano antes e foi Sevilla, a Universidade de Sevilla, pero como curso absolutamente académico e centrado no que estaba Juan Antonio Herrero Brasas, que traballaba en unha universidade, estaba Alberto Mira, Juan Vicente Aliaga, Óscar Guas, Beatriz Suárez Briones, etc. Mercedes Bengoechea, da Universidade de Alcalá, etc. Era xente de diferentes, Ángel Sauquillo, que fixera a súa tese sobre un español que era profesor en Estocolmo, que fixera a súa tese sobre Federico García Lorca e a homosexualidade nos seus textos, etc. Ben, entón, e finalmente se publica en esa colección. Entón, a verdade é que o círculo en ese momento foi un pouco completo. Se fai o curso e se publica, ademais, en esa colección Rei de Bastos. Posteriormente a eso, hai outro momento que pode servir de ilustración de diferentes cousas, desa convicción miña, que creo que comparto con todos vos, e por eso teño a osadía de compartir estas cousas con vos, que parece que me estou dando un autobombo, pero é simplemente para compartir cousas de cultura LGBTI realizadas. Ben, despois do curso de verán, que foi un curso que, ademais, por exemplo, este gran dicionario que crea Alberto Mira, despois sale reseñado, e é un curso de verán que foi moi reseñado
por ser realizado no ano que foi realizado, no ano 95. Logo, hai unha cousa moi importante na vida que é o voto e quen goberna, evidentemente. Entón, hai un momento importante en Santiago que cando está Néstor Rego de Concelleiro de Cultura na cidade de Santiago de Compostela. E entón, por iso digo os nomes, porque son importantes, bueno, ahora se me foi o nome. Néstor Rego polo pronto, despois virá outro nome. Falan conmigo para... se está a tramitar a lei do matrimonio igualitario no Estado español, polo goberno do presidente Rodríguez Zapatero, e entón, eles teñen a idea de decir, bueno, desde a cultura tamén podemos facer algo de vindicación LGBTI desde Galiza. E entón, me propoñen que faga unha gran exposición, que foi unha gran exposición con un gran orzamento, con un gran catálogo que igual seguramente tedes algúns de vos, que se chama Radicais Libres. Radicais Libres, experiencias gays e lésbicas na arte peninsular. Foi unha gran exposición que comisarío na que reúno artistas, homes e mulleres españois e portugueses na arte peninsular que falan sobre homosexualidades. Ese é un libro unha exposición que saiu no telediario, saiu en toda a prensa, en el ABC, en El País, en toda a prensa, etc. E foi unha gran exposición no sentido de un proxecto moi importante a nivel de apoio. Bueno, es que non me sae... Carme Vidal está detrás dese proxecto. Asesora en ese momento do concelleiro, e Carme Vidal, crítica cultural, escritora, que traballara na nosa terra, onde nos coñecéramos, eu como crítico de arte e ela como xornalista. Carme Vidal é a que arman políticamente unha idea e contan conmigo e creo que iso foi sumamente importante, que dende Galiza, dende Santiago de Compostela, dende o Auditorio de Galicia, que é onde se celebrou, se crease un proxecto no que estaban desde debuxos de Federico García Lorca ata xente moi nova que facía arte queer. Entón, ese traballo me parece que foi moi interesante. Xosé Manuel Lens, que anda por aquí, que é el que nos puso as augas, que escribía en prensa, ou escribira tamén unha crítica no seu momento, como outra moita xente. Ademais, a sorte de unha exposición coidada é que ten un catálogo coidado que queda como referencia bibliográfica, como referencia de investigación, etc. Entón, Radicais Libres, experiencias gays e lésbicas na arte peninsular, creo que dende Galiza abría un pouco os ollos ao conxunto do Estado sobre o asunto das homosexualidades, das disidencias sexuais, etc., en ese momento concreto en que se fai Radicais Libres, porque o escenario artístico, evidentemente, por fortuna, para todos, foi mudando, pero en ese momento era o que había, e Radicais Libres creo que cumpliu os seus obxectivos tamén, non? De un activismo cultural radical como propio título, libre como propio título e que ademais reivindicaba con todas as letras a cultura LGBTI. Vou facer un inciso que non está para o auditorio que está aquí. Eso delata como son as cousas ideolóxicas, porque agora, moitos anos despois, presento un proxecto co tema de Sebastián á Cidade da Cultura,
Yo estaba falando antes con José Manuel Lens. E claro, coa Igrexa hemos topado, ¿no? Arzobispado, San Sebastián. Entón, a directora de Cultura e a directora xeral da Cidade da Cultura, buxan moi interesante, interesantísimo, que máis, es que guai, que tal. Finalmente, o comité decidiu non facer o proxecto. Pois es que, pero que, porque ademais era eu entendía que era un proxecto moi para a Cidade da Cultura. Isto vos lo conta vos, eso non está en Bellaterra, porque aínda non ocurrira. E por iso é significativo quen pilota a nave política das cousas. E ademais, digo, era moi interesante porque falaba desde, había pezas do século XVI, había pinturas, había grabados, había fotografía, había vídeos, había todo tipo de traballos de iconografía sobre San Sebastián que os retratos de Luis Bourgeois como San Sebastiana, etc. O de Ida Rubinstein como San Sebastiana, etc. Bueno, había moita iconografía sobre San Sebastián, non era unha exposición cara porque moitísimo material teño como de man, fácil, etc. Pero, claro, evidentemente, ese subtexto que ten a imaxe de Sebastián, evidentemente, contradí o que todas as referencias de Santiago de Compostela como capital da cristiandade, arcebispado, etc. En fin, que vos vou contar. E entón, bueno, eso é interesante. Quero dicir que en ese sentido sigo activo, sigo presentando proxectos, pero ás veces ocorren cousas como esa que vos conto como anecdotario para contar esta mañá, porque non quería contar así cousas en plan moi conceptual, etc. Logo, insisto na cuestión ideolóxica, dou un salto no valeiro, porque hai algo por medio, pero logo volvo sobre elo. En un momento dado, no Concello de Coruña está o goberno anterior aos socialistas, que a marca galega de Podemos, que dirixen o goberno municipal, e asumen como propio outro proxecto meu, un proxecto que era sobre unha nova aventura na que eu me metín nos últimos tempos, que é o das fotografías atopadas. Estou vendo a xente que coñece ben ese tema. Por exemplo, no caso de Víctor Neves, que o vexo por aí que participará esta tarde. O tema das fotografías atopadas me parece como un caudal moi interesante. Ahora volvo sobre eso despois. Pero quería falar das cuestións políticas, os espazos de exhibición, porque é algo moi importante tamén, que como reflexión eu pedín disculpas á organización porque hoxe teño que sair disparado porque me ven o fontaneiro, non tiña ninguén en casa, en fin, unhas cosas rarísimas, e entón non me podo quedar, veño aquí así en plan paracaidista e marcho a carreiras hasta Portugal, de feito, por un rollo de fontaneiro para a casa, etc. Bueno, en fin. Pero quero dicir que é interesante a cuestión política, todas as derivadas que ten a cultura, claro, está moi ben a intervención, pero claro, tes que ter o apoio das institucións. E entón, o Concello de Coruña, en ese momento, decide apoiar un proxecto que chamei, a ver, vou a pensar, de par en par, aquí, este proxecto, mira, así poñemos algunha ilustración. Este proxecto que se chamou, a ver como, para ver todo isto de, vou quitar isto, bueno, de par en par, este era o folleto Amores entre iguais, fotografías atopadas, 1880-1947, e foi no ano 19. Onde teño para poder ver aquí, en conxunto?
Bueno, da igual, pues así, o vemos así. De par en par era isto, eran fotografías atopadas, aquí vedes, non sei onde está a de, para que o ver en grande. Bueno, estas eran parellas, esta é unha parella de militares agarrados do brazo, esta é unha parella de mulleres agarradas do brazo, e esta era unha dos tarsetóns que a xente se podía levar desa exposición, que foron, eso, fotografías atopadas de par en par. Outra que quería poñer é esta, bueno, esta, por exemplo, de dúas rapazas con un ramo de flores, unha agarrada sobre o ombro da outra, bueno, perdonade que está ao revés, pero, en fin, xa ahora non vou. E esta de dous rapaces que visten casi igual, con estos fulars brancos e con un cadeliño suseitando e con unha dedicatoria. Estas fotografías, que son fotografías auténticas, fotografías vintas que eu compro en subastas, en tendas de bellarías, en internet, etc., por todo o mundo, e que proceden de todos os lugares do mundo, son un relato posible, tal como decía aquí no texto, de amores entre iguais. Igual resulta que estas en realidad eran primas, ou eran tía e sobrinha, ou estes eran tal, pero algo hai nesas fotografías de personaxes descoñecidos fotografados nun estudo fotográfico que, decía eu no texto, que fainos pensar casi nun acto matrimonial, nun acto de afectos compartidos e que se fai en un estudio fotográfico. Entón, esta exposición, tivo o interese de exhibirse en dous espazos da cidade. Se expuso na Fundación Luis Seoane e no Museo Casares Quiroga. E no Museo Casares Quiroga resultaba especialmente interesante porque había fotografías por todos os lugares do museo. Do Casares Quiroga, se o coñecedes, na cociña, o que era o baño do Casares Quiroga, da antigua casa do que fora primeiro ministro da República, Casares Quiroga. E estas fotografías, que contaron con todo o apoio da institución, justamente se acabaron, houbo eleccións, perderon as eleccións e o catálogo nunca se editou. Entón, este tipo de cousas que pasan, perderon as eleccións, entra a actual alcaldesa e nunca máis se soubo desa publicación. Entón, unha mágoa, porque os proxectos teñen esa segunda vida, para as bibliotecas, para o estudio, para a investigación, etc. Pero fixeron esa primeira parte o goberno anterior e, bueno, me parece que quería conectar as cuestións políticas que sempre nos afectan nos proxectos culturais. O moito que afectan as votacións para que estas cousas aparezan ou non aparezan representadas. Ahora, unindo con isto, hai un proxecto hai un momento no meu percorrido, eu ao longo dos anos fun comisariando infinidade de proxectos expositivos, etc. E sempre pensei sempre en homes e mulleres que tamén fixesen unha reflexión sobre a cultura LGBTI. E iso creo que é moi importante cando un comisario, un organizador, un xestor cultural crea proxectos. Creo que iso é fundamental e nótase a man de quen pensa en ese eido e quen non o pensa, porque sin decatarse pode facer uns proxectos hipermodernos, pero obviar por completo esas representacións na súa programación. Entón, bueno, eu, por suposto, sempre
nunca puiden pasar por alto de programar cousas de cultura LGBTI. E en un momento dado, aparte desa labor miña como xestor cultural, empeceime a repensar como tamén creador de proxectos propios. E é cando nace o tema das fotografías encontradas, que son o J-Trouvé. En realidad é o que facía Marcel Duchamp, é apropiarse de algo que existe e darlle uns novos contidos. E entón é cando nace os proxectos de fotografía encontrada e nace un proxecto previo que fago que é este, que o publico tamén na mesma colección Rei de Bastos da editorial Laertes. Alguén me pode axudar en que punto podo poñer o El Máximo para que se vexa todo? Mira, esta é a colección Rei de Bastos, a icona, porque es que non vexo. Antes, cando fixen unha experiencia para que... Sí, pero non me sirve. El zoom me vai así, ves, chega, pero non, é para que vexa o completo. O fixen antes, sabes ti? A ver se non... Lista de presentación. ¿Dónde está? Tens que darlle aquí a cruz a esta. Ah, vale, quitar esta. E onde está a presentación? Para que... Lista de presentación. Exacto, esa é a que quero, que foi o que fixen antes. Bueno, Xosé Manuel Lens, onde está para poder... para desaparecer? Vale. Igual, bueno, sí. Espera, ¿dónde está? Estaba en este, Laertes. Antes salía unha icona para que pusese como... Mira, dadlle aí o menú, a ver se hai algo que sexa vista de presentación ou algo así. Exacto, es que es vista de presentación. Esto es, vale, perfecto, moito mellor. Mil gracias. Bellos e desconocidos. Bueno, Bellos e desconocidos é o primeiro proxecto que fago, que publico na editorial Laertes, sen exposición. Simplemente me dedico a estudiar, vou comprando fotografías por diferentes mercadillos, xa vedes que as traseiras suelen ser moi interesantes, e entón aquí falo, perdón, non sei que estou facendo. Aquí falo do tema da fotografía encontrada. Vos conto brevísimamente. Fotografía encontrada, un asunto que interesa moitísimo na cultura LGBTI, tamén en outros ámbitos da fotografía, por suposto, pero na fotografía LGBTI eu funme facendo ao longo dos anos con unha importante colección de libros, de fotolibros, de fotografía encontrada. Libros de fotografía encontrada nos que reivindican os gays e as lesbianas, as trans, etc., a cultura LGBTI. E reivindican en esas fotografías anónimas unha posible historia da comunidade LGBTI. E entón, por exemplo, hai fotografías, por exemplo, Casa Susana, un libro que de referencia e que ten varias edicións, etc. Casa Susana, que é alguén compra nun mercadillo unhas fotografías de homes travestidos, anos 50, en unha casa que sale o rótulo que pon Casa Susana. E entón eran homes todos travestidos que se fotografiaban nesa casa e se facían fotos uns aos outros, todos vestidos como señoras respetables en esa casa Susana das aforas de Nova York. E entón esas fotografías son compradas por alguén en un mercadillo de Nova York e se saca ese libro con esa compilación de fotografías anónimas. E entón, bueno, a historia ten moitas secuelas este proxecto de Casa Susana, porque empezas a investigar moitísimo, e hai un último libro de unha exposición que se fixo sobre a orixe de Casa Susana, pero ahora non toca contalo. Simplemente o valor das fotografías encontradas de persoas travestidas, de homes abrazados, de mulleres abrazadas, etc. Fotografías anónimas que poden non ser ou poden selo, pero que están representando posibilidades de relatos. E como posibilidades de relatos é un material moi gorentoso.
En este primeiro proxecto que presentei, eu sempre conto que era como unha especie como de libro de Grindr, como se fose unha app de Guapo ou Grindr dos anos 20, dos anos 50, porque reúno fotografías de rapaces que a min, por un motivo ou outro, me parecían suserentes, e reúno unha fotografía de vellos e desconocidos. Entón, en este proxecto, vou recollendo fotografías. Este é un ferrotipo do século XIX español, e entón vou facendo un catálogo de rapaces con bigotes, de rapaces, esta é de Barcelona, de circa 1930, fotografías sempre que non están intervidas digitalmente e que son fotografías orixinais. Claro, as fotografías digitais, isto Víctor Neves o sabe moi ben, as fotografías orixinais do século XX e do século XIX, pois xa só polo material, xa son infinitamente gorentosas, non? As calidades da impresión, etcétera, etcétera. Entón, bueno, esta colección, Solo para ti, de Valencia, de Antonio para mi sobrinita, con estos bigotitos perfilados, me parecía como moi interesante con respecto era como unha representación de posibilidades da masculinidade, dos mariñeiros, a iconografía dos mariñeiros, etc. Esta procede dos Estados Unidos, estas dúas de Barcelona, en fin, dos lugares máis variopintos. Imaxes, un fotolibro no que xogaba con retratos de rapaces. Este capítulo é especialmente interesante, boquitas e pinturas, con rapaces que lles botaron vaselina para que brillen especialmente a boca, ou lles pintan os mofletes e a boca. Esta é de A mi noviecita adorada de su pelado, do ano 28 de Argentina. Esta de R. Marchand, de Bruselas, esta a comprei, por exemplo, esta da dereita a comprei no Rastro de Madrid. Este galán, cos labios pintados, ou as uñas super cuidadísimas e pintadas, en fin, todo este tipo de Montevideo, esta a titulei Espírito de Weimar, porque é do ano 20, o momento Weimar en Alemania, a liberación sexual, etc. E, bueno, estas boquitas pintadas e tal, ou estes dous rapaciños, unhas fotografías moi pequenas de 64 por 44 milímetros de rapaciños travestidos con tal. Ben, isto pasamos a outra cousa. Este proxecto dá lugar a outra cousa que aquí sí volvín a Santiago, sempre volvo a Santiago, non me quedo nunca en Vigo, polo que parezo. É un proxecto que fago no CEGAC de Santiago de Compostela con Santi Olmo, e que se titula, que igual algunha xente de vos coñecedes, que é Bañistas Beizers, e que era este proxecto. Donde tiñamos que ir para o de... A ver... O menú arriba. Para que poña eu... Donde teño que darlle? Esta, vale. En modo pantalla completa, vale. Perfecto, ahora creo que xa o memoricei. Vale, perfecto, pois moi rápido. Este é o libro de Os Bañistas. Os Bañistas é un proxecto para min moi querido, no que reúno fotografías que eu creo que connotan moitísimo con toda a iconografía, por exemplo, de Visconti, de Morte en Venecia, a contemplación da beleza, do rapaz de Tasio paseando pola praia, Tasio polas terrazas, Tasio, etc. E entón, toda este libro, que ademais está magníficamente editado e que é moi lindo como proxecto editorial, e estou enormemente agradecido ao CEGAC,
foi un proxecto, eso, no que reivindicaba ahora, en lugar desos chicos grinder de rostro, aquí estos chicos bañistas. E poño esta foto de principio, porque é unha foto que está, porque este é o PDF do catálogo, o interesante da comunión da sexualidade no vestiario de homes e mulleres aos principios de século. Este é de 1930, é de Argentina, e como vedes, elas e eles visten unhos bañadores exactamente paralelos, que é moi interesante, non? Este rapaz con este bañador branco podería ser perfectamente levado por esta rapaza, non? E entón, este proxecto, bueno, falo do tema dos bañistas ao longo da historia da arte e rapidamente me paso a ver fotografías de bañistas, non? Fotografías que fun reunindo, como todas as demais, en diferentes momentos da historia da fotografía e que son como unha contemplación da masculinidade na natureza, semiespidos, etc. Moi interesante un dato. É moito máis difícil e son moito máis caras as fotografías de rapaces que de rapazas, porque hai miles de fotografías de rapazas en bañador e moitas menos de homes. Entón, é moi curioso porque incluso nos sitios de bellarías sempre a miran e xa cobran máis que do que pode costar unha fotografía atopada de rapazas, porque hai miles de fotografías e vas a internet e hai miles. É dicir, esta cosificación da muller e este home que normalmente non aparece espido, non se amosa, etc. Entón, e por suposto, cando se coleccionan espidos, é moito máis doado esa mirada heterosexista e abundancia de espidos de mulleres con respecto a... Esta é unha fotografía, por exemplo, do ano 20, por exemplo. Rapidamente salto a outro proxecto, bueno, nos que, insisto, estou a plantexarme a cuestión do corpo. Logo, do corpo, en este caso, espido. Hai outros proxectos en marcha, que confiemos en que saian, nos que me plantexo outras iconografías. Por exemplo, a iconografía da mariñería. Bueno, sobre a mariñería é un caudal infinito de ítems homoeróticos. Hai, bueno, Federico García Lorca, Gregorio Prieto, Cocteau, etc., traballan co tema da mariñería. Pero o tema da mariñería, que a ver se en outra ocasión o podo compartir, ou a podedes mesmo ver en directo, se saen as cousas adiante. O tema da mariñería é sumamente interesante porque os nenos e as nenas desde cativos os representan como marineritos ou mariñeritas. E entón é un asunto que moi querido pola cultura LGBTI, en Moby Dick, en moitísima literatura na que fala do homoerotismo, do mariñeiro, etc., moi querido polas artes e no que estou centrando agora mesmo as miñas investigacións, por chamalo así de unha maneira. E nada máis, quería simplemente contar uns trazos de proxectos culturais nos que, como vedes, sempre tamén se destila a cuestión política e nas que, como sempre, estás demasiado dependiente das vicisitudes das institucións, da ideoloxía das institucións, etc. Entón, nada máis, moitísimas grazas a todas e a todos. Espero tervos distraído ao menos un rato a estas horas da mañá. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Que aplauso máis longo. Creo que nunca tivera un tan longo. Moitas gracias. Bueno, creo que poderíamos pasarnos horas escoitando estas aventuras
bueno, o percorrido, ¿no? O percorrido intelectual que ves de compartir con nós. Pero, bueno, como temos 10-15 minutiños aproximadamente, podemos abrir unha rolda de preguntas, de comentarios, algo que vos suxerise pois a súa intervención, se queredes formularlle algunha pregunta, temos así este momentiño. Anécdotas se convierten en políticas. Entón, sí. Alguén dos que está aquí viu algunha das exposicións? Sí. Ali hai unha pregunta. Sí. Hola. Hola, que tal? Bo día. Podes nos contar entón ese último proxecto, Xan, no que estás? A ver, te conto un proxecto... Ese se pode, sí, bueno, sabes que isto despois igual non sae nada, porque isto... Pero por iso, se igual non é sae, todo porque tremendo. hai xente que temos unha... Claro, Facemos a claro, imaginación dunha futura expo que non vai ser. Claro, mira, por exemplo, eu creo que como o tema de Sebastián é un tema que, claro, eu levo na Universidade de Vigo, cumplín o ano pasado creo que 30 anos na Universidade de Vigo. Claro, levo, digamos que ten a miña tese como 30 anos. Entón, claro, como estou sempre traballando de outras cosas, que si radicais libres, que si as fotografías encontradas, pensara, é o momento de retomar o tema Sebastián, que como digo, é moi interesante, moi interesante, desde múltiples, e, bueno, e por suposto, e ten múltiples exemplos na literatura, por exemplo. As artes plásticas e a literatura traballaron moitísimo sobre Sebastián. E entón, bueno, vos conto así como anécdota, o proxecto agora Sebastián dun xeito diferente e adaptado para outro espazo está sobre a mesa do Museo de Pontevedra, pero, bueno, Dios dirá, porque te digo, ai, moi interesante, que interesante, e logo xo van adiando. E, vamos a ver, estes proxectos, a verdade, o tema de Sebastián, como me parece moi suxerente, insisto, pois o que presento é unha variante, así como na Cidade da Cultura era como un display amplísimo no que había desde vídeos ata esculturas dos 16, pasando por unha pintura do 18, era unha exposición, porque a mí, ademais, sempre reivindiquei, aínda que eu son de contemporáneo, sempre se pensou todo o mundo que son de historia, porque sempre me gustou moito mesturar todos os períodos da historia da arte, que son de historia da arte, porque me parece que todos bebemos, todo é a vez moi contemporáneo e moi antigo, e entón nunca fun escravo de só traballo co arte contemporánea. E entón, no proxecto do Museo de Pontevedra, que está sobre a mesa, é un proxecto de gravuras de Sebastián, que son de diferentes períodos, desde unha gravura de Keith Haring, coetáneo de Warhol, para quen non o coñeza, unha gravura de Keith Haring na que un mozo está así como medio saltando, é un San Sebastián, e no que está sendo asaeteado por avionciños, ata pasando por todo tipo de gravuras de diferentes períodos da historia da arte. E, claro, hai algunha do 17 que, con un calzoncillito así tan así, que é case máis erótica que unha cousa do 20 na que o rapaz amosase espido. Entón, ese é un proxecto en este caso, de gravuras que presentei. Por que? Porque, claro, o que nos pasa a nós na xestión cultural é que dependes moito das institucións. Claro, home, sí, podo facer como fixen con Vellos e Desconocidos, facer un fotolibro. E igual tamén, por exemplo, no das parellas igualitarias que fixera para a Coruña,
e que o Concello puxera toda a súa parte, porque se exhibiron moitísimas fotografías nos dous espazos, que houve que marcar todas, etc. etc. Foi un esforzo que fixo a Concellería en aquel momento e que a fixo con todo amor, puxo dúas grandes banderolas gigantescas de publicidade nos dous museos, etc. Claro, creo que sempre o elemento libro é moi importante. Eu veño de unha cultura libresca, no que o libro sempre me parece fundamental. E, bueno, entón dependes de demasiados factores, dependes de que a institución te diga que sí, dependes despois que te saque publicación, etc. Entón, tamén é verdade que no tema do mundo das artes todo é máis caro, porque non é o mesmo publicar un libro de ensaios que un catálogo de arte. A fotografía é moito máis caro, a impresión, etc. etc. Entón, sempre ten moitas maiores dificultades a todos os niveis. E é máis caro. Eu esa parte tamén, pero bueno, a verdade é que despois o gastan en outros catálogos e en outras exposicións, que as institucións siguen facendo cousas. Pero claro, aí tamén están factores de gusto, quero pensar, a veces solamente de gusto, outras veces de inercias, outras veces de desinterese por estas cuestións, etc. Estaba falando ao inicio desto con Carme Adán, por exemplo, bueno, a mágoa para os que somos de Vigo, ti que és de Vigo tamén, por exemplo, o de costas que estivo a todas estas cuestións, por exemplo, o Marco, e claro, pero o Marco ten un orzamento e uns magníficos catálogos. Eu acabo de recibir o que lle fixeron a Din Matamoro e é maravilloso, pero claro, non se fan estes proxectos para estas cuestións. Entón, esa é unha realidade coa que nos topamos todo o rato. As institucións, isto que eu conto todo é relativamente caro, pero o de eles tamén é caro e seguramente mesmo máis. Pero, claro, é a cuestión dos intereses. Non sei se te contestei. Te estou contando todo. Espero que non se grave. Sí, sí. Moitas grazas. Algún comentario, algunha cuestión máis? Vale, pois mira, por ali, moitas grazas. A última xa pregunta, vale? Pechamos o relato. Hola, que tal? Bueno, falo como artista contemporáneo e como presidente da colectiva, que é a Asociación de Artistas. Quería saber cal é a presenza dos estudos queers na Facultade de Belas Artes, ou se tratan estes temas en algunha asignatura, ou se, de non facerse, se hai a perspectiva de facerlo. Bueno, pois, mira, isto todo depende, como sabes, do profesorado. Entón, non hai... Eu, por exemplo, son docente de xestión cultural, dunha optativa, que se chama xestión cultural, en cuarto, que dedicada a todas estas cousas das que eu falo, xestión cultural, de organización de cousas. Eu, sinceramente, non meto o asunto queer en si mesmo, pero o meu traballo e as miñas cousas me avalan a nada que se espabilen un pouquiño o estudantado meu. Eu non lles poño exemplos meus de xestión cultural na miña materia, bueno, porque non me parece tal, pero supoño que saben que quen lles está dando a materia, aínda que ás veces non, ni se enteran de quen lles dá a materia. Ben, o resto do profesorado, eu creo que, sinceramente, sí que hai unha presenza do feminismo importante na nosa facultade. O digo como algo que nos orgullece. Creo que o estudantado, se a ti me preguntas, completamos a frase e me dis, Busan, cantas teses dirixistes de temática LGBTI en 30 anos de docencia? Pois te diría que só unha. Bueno, tampouco dixen tantas, creo que 7 ou así, ou 6, non sei. Bueno, non, 2 igual. Pero, quero dicir, a cuestión LGBTI, mesmo en entornos avanzados, non sigue sendo mayoritaria. Si a cuestión feminista, por exemplo, agora acabo de dirixir unha magnífica tese de feminismo e humor que fixo Sabela Fraga. Unha magnífica tese, pero, por suposto, toca a cuestión LGBTI, pero non é unha tese de cultura LGBTI, de feminismo e humor.
e así outras cousas. E entón, co profesorado igual, ti chegas como estudante e queres facer unha vindicación da cultura trans na que, por fortuna, cada vez temos máis alumnado, que é algo que sí que se percibe nestes últimos anos, e queres facer proxectos de cultura... Bueno, eu estou tendo agora un proxecto de TFG, dunha rapaza, ademais que é moi interesante o tema da etnicidade, porque tamén é latina. Por fin temos os primeiros estudantes que non son brancos, europeos, etc. Pois esta rapaza é latina, é trans, e está facendo un proxecto de cultura trans, autobiográfico, etc., para o TFG. Entón, todas estas cousas, por suposto, creo que o 100% do profesorado os vai apoiar, te va a suministrar información, te va a remitir a outros docentes para que te dean... Pero, bueno, está si surde tamén da xente. E a verdade é que eu, personalmente, o que creo é que é sempre moi minoritario. Eu sempre estou moi atento a cando vexo proxectos LGBTI, porque teño unha proximidade consustancial ao asunto, pero a verdade é que son hiperminoritarios. Tocan outros paus, tocan igual o da ecoloxía, tocan o do feminismo, tocan outras cuestións, o tema do capitalismo, o que sexa, pero a cultura LGBTI non xenera, non concita grandes apoios, apoios sí, pero non desenvolvemento de teses, de TFGs, etc. Pois de 100 TFGs que se poden presentar, cantos poden ser de temática LGBTI plus? Pois igual, o queer, pois poden ser igual 5, por exemplo, de 100, o cual é, bueno, non sei, a mí me chama, sempre o penso, digo, como que sempre me parece bastante minoritaria a presencia, igual, claro, eu tamén peco de que todo me parece pouco, pero vexo así. Bueno, moi ben, pois moitas grazas pola presentación, foi un gusto compartir este ratito de escoitarte. E nada, damoslle un forte aplauso e pechamos esta primeira intervención. Moitas gracias. Un placer. Non sei onde podo... Continuaremos agora coa mesa que temos prevista, coa presentación do informe. Vaciar todo isto. Vaciar todo isto. Vale, perfecto.
Retomamos entón co programa. Neste caso, pois, teño gusto me toca presentar, teño gusto de presentarvos as miñas colegas, a Carme e a Daniela. Me fai moita gracia porque isto xa funcionamos como un triunvirato. Estamos así como asociadas, non? Bueno, esta presentación vai sobre a radiografía da participación cultural do colectivo LGBTIQ+, en Galicia, a raíz das aprendizaxes obtidas da elaboración do informe. Simplemente vou destacar como dúas ideas, que o informe foi unha actividade pioneira, moito traballiño nos deu, estivemos como un ano e medio aproximadamente traballando para poder construir unha primeira fotografía pequena, é certo, na que quedaron moitas cousas fora, somos conscientes, pero un primeiro paso, unha primeira fotografía, radiografía tamén, da situación do colectivo LGBTI e de cuestións afíns que atravesan o colectivo LGBTI dende unha perspectiva sectorial. Unha desas mesas foi a dedicada á cultura, memoria e diversidade. Neste caso, pensamos, así lle dedicamos o Pensar con Orgullo deste ano a esta mesa, porque pensábamos que era un espazo que tiñamos que abrir, así que incluímos nesta xornada a presentación un pouco do que nos atopamos, a modo conversa entre nós. Entón, nada, xa lle deixo a palabra ás colegas e moitas grazas. Sí. Ti vai me dicindo, vou ya. Bo día a todas, a todos. Despois desta magnífica intervención que tivemos de Xosé Manuel Buxán, imos de apoiar, como dixo o compañeiro Quique, estas cuestións con respecto á memoria, a cultura, que traballamos no informe e que pensamos que compre poñer en valor, e compre utilizalas ou telas en conta tamén como piares a hora de elaborar ou de artellar análises que nos permitan debater sobre cal é ese estado, cal é esa situación da cultura LGBT no país e que evolución esperamos ou que preguntas podemos facerlle a todos estes procesos, como imos ver nestas interesantísimas mesas que temos pola tarde. Eu, pola miña banda, voume centrar sobre todo en cuestións que xa saíron un pouco, sobre todo no turno de preguntas, ademais, que foi o traballo académico que se fai nas universidades, como isto repercute ao final en todo este sector ou en toda esta ampla concepción da cultura, mas tamén na cuestión concreta da memoria, que é unha peza clave que tamén está no informe, vencellada a estes dous temas, como o traballo académico, como é a proxección cultural, e da que, compre poñer en valor, xa sabedes, sempre estamos nesta casa tentando poñer en valor, non? Ben, imos lá, entón. Antes de nada, quería deixar claro, deixar en riba da mesa a cuestión de como estes dous eidos fortalecen, avanzar nestes dous eidos, fortalecen ao final o ámbito xeral da cultura. Por un lado, a investigación académica, como xa sabedes, ten un impacto directo, xa non só sobre este eido, sino sobre outros moitos, a hora de crearnos unha sociedade máis diversa e de entender esa diversidade como un valor democrático que compre defender e no que compre avanzar. E logo, en paralelo, temos a cuestión da memoria e este paradoxo da primeira pedra que casi sempre estamos falando aquí en Galiza co que se fai. Falou Quique anteriormente do Congreso Queer, tamén falou Buxán. Eu lembrome sobre isto como hai, creo que foron 2 anos, fixemos o Congreso da Rede Galega de Estudos Queer en Coruña no 2021, e nada, xa máis de entrada comezamos a anuncialo como, o primeiro Congreso de Estudos Queer en Galiza que se fai, e rascamos un bocadiño na nosa memoria e decatámonos de que non era o primeiro, sino que o primeiro foi ese encontro que fixeron Vidarte e outras tamén na mesma cidade de Coruña, que foi ademais pioneiro no Estado español.
pero é que seguimos, para alén diso, seguimos rascando, vemos o que nos contou hoxe aquí Buxán dese curso de verán do ano 1995, no que xa de novo se fixera unha cuestión tanto pioneira como, similar en liñas, malia que os conceptos e os nomes van mudando, non? Ao longo do tempo, como podemos observar. Entón, ben, esta cuestión de poñer a primeira pedra sempre, sen dúbida, é un lastre para o avanzo a nivel social, a nivel sociocultural, ao final. Traio aquí outro exemplo, que hai, últimamente estou investigando moitas das que estades aquí xa coñecedes, porque a verdade é que falo moitísimo dela, pero estou investigando unha personaxe histórica galega que se chamaba Teresita, la princesa de Borbón. Era unha persoa disidente sexual que naceu en Coruña, finais do 19, que foi exiliada cara a América Latina, sobre todo a Argentina, non? E que despois voltou e que tivo un grandísimo impacto na súa época, tanto, sobre todo, a nivel de, foi criminalizada pola prensa, pero tamén a nivel cultural, como vos vou contar agora rapidamente. E é que Teresita foi inspiración dunha personaxe travesti nun libro que se publica en Bos Aires no ano 1914, se chama Los Invertidos, de José González Castillo. É unha obra de teatro levada a libro e despois levase a obra de teatro e representouse, a pesar de que estivo prohibida durante uns anos, representouse e represéntase constantemente en Bos Aires, non? O feito de que esta persoa, Teresita, estea aí e estea representándose constantemente nesta obra de teatro de Bos Aires tamén leva a pensar en como, hai parte desas ligazóns que nos levan a falar da migración galega, a falar dos impactos culturais que ten tanto ali como aquí, non? E que nos levan tamén en moitas ocasións a esquecer unha parte destas historias, unha parte deste substrato cultural que xerou ao final o noso pasado, non? E como pode ser que esta persoa estea tan reivindicada ali en Argentina, en Bos Aires, nesta obra de teatro de xeito indirecto, non? E aquí está tan esquecida. Pois destas cuestións vou falar, porque ao final recuperar estas cousas, non? Divulgalas, dalas a coñecer, incorporalas no presente, investigalas, leválas ás bibliotecas, que rematen nas programacións culturais, non? Son cuestións que melloran o noso futuro, ou polo menos as perspectivas que temos de acabarmos unha sociedade máis democrática, que ao final tamén é unhas cuestións transversais a este eido de traballo no que estamos, non? E todo isto, como vos digo, xa estivo no informe, como podedes ver nunha das cuestións, no informe, como sabedes, o proceso foi moi longo, como xa se dixo, e dentro dese proceso longo tivemos un primeiro mapeamento en base a preguntas a colectivos LGBT que traballaban en Galiza, non? Aproveitamos para preguntarlles de cada unha das cuestións das que despois artellamos mesas de traballo, das que despois artellamos un proceso reflexivo para publicalo neste libriño que vos deron a entrada, supoño, e cando falábamos da cuestión da investigación e da memoria, podemos observar como os colectivos tiñan bastante claro que a inclusión da perspectiva LGBT nestes dous campos totalmente vencellados era, moi deficitaria, non? Como podemos ver na enquisa que se lles fixo, podes ver diferentes cores e aínda así non vedes a lenda que temos arriba, pero non hai ninguna soa resposta de todas as persoas que lles preguntamos que estivera de acordo co feito de que a investigación en Galiza estivera a traballar estas cuestións, nin que estivera de acordo con que a introducción da perspectiva cultural, da perspectiva LGBT no eido cultural, estivera valorada, non? Como estamos falando aquí. Claramente iso xa nos fala dun problema que logo no noso mapeamento foi saindo e foi xa amosando como estrutural e como que aínda estamos por resolver, non? Pasamos, Carme, grazas. En primeiro lugar, vou vos falar do eido da investigación, como digo, xa saiu, non? En o que identificamos unha fenda importante entre interese e recursos. Ben, falaba Xosé Manuel de que nos últimos anos só se fixeron 5 ou 6 TFGs e TFMs de cuestións LGBT, concretamente, ollo, na Facultade de Bellas Artes de Pontevedra. Claro, se comparamos eses 5 TFGs co que se fixo a mellor na década anterior, o mellor levámonos unha sorpresa de que hai un grande aumento dese interese, non? E máis tendo en conta que, como se falou, non é unha perspectiva introducida nos conteúdos das materias, e ainda se as persoas están a traballar por isto. Isto amósanos este interese. Pero é que seguimos a outros eidos dentro do plano
plano académico observamos que estes traballos finais, que é o que acaban estes intereses, sobre todo, son cada vez máis abundantes. Temos moitos TFMs, temos moitos TFGAs, temos moitas teses, cada vez máis teses, non? Ás veces directamente relacionadas co ámbito LGBT, outras veces simplemente teñen en conta a perspectiva, pero hai unha produción sobresaínte no país que ao final depende tamén pois do propio interese do alumnado que traballa sobre estas cuestións ou porque se sinte atravesado ou atravesada, non? Como pode ser, voume a palestra anterior, este caso desta alumna atrás latinoamericana, ao final acabamos moitas veces traballando sobre o que nos atravesa, aínda que o impacto non é para o colectivo, sino que, como vemos, é para toda a sociedade, non? Entón, tamén ese é un pequeno paradoxo que igual deberíamos abordar. Por unha banda, este interese non ten unha repercusión no que pode ser o eido máis editorial, o eido máis consolidado que leva a que o que se fai se difunda. Porque o que se fai e o que se traballa nas universidades con financiamento público, casi sempre con orzamentos públicos, ten o obxectivo de implementarse na sociedade, de difundirse, non? Pero non hai esas canles para que estes traballos despois cheguen ás nosas bibliotecas, librerías, male algúns exemplos, non? Que, bueno, hai xente picando pedra que consigue sacar e consigue tirar partido do que fai, pero casi sempre se quedan en repositorios, non? Ou se publican fora, acontece moito, non? Acontece moito que se publican cousas sobre Galiza, moitas veces con esta perspectiva cultural, en inglés, en castelán fora, non? E non repercuten no país, porque non temos no país unha simbiose entre este interese e o nivel de oportunidades que existen ao final, non? Isto está vencellado tamén co que xa se falou, co que xa se dixo caer, que esta ausencia de contidos transversais que temos nas materias, en casi todas as materias, pero é que por legislación, pola Lei 2/2014, hai unha serie de carreiras como son Educación Social, Magisterio, Pedagogía, Psicoloxía e Dereito, que están obrigadas por lei a ter unha inclusión de perspectivas LGBT nos seus currículos docentes. Non acontece tampouco, non? Acontece cando temos profesorado máis ou menos interesado ou interesada na materia, non? Sen dúbida, Xosé Manuel lles falará aos seus alumnos. Aquí o meu compañeiro Quique, sen dúbida que fala disto todo o que pode e máis. Eu tamén o intentei algunha vez, en moitas das que estamos aquí, pero non pode depender da vontade persoal, non? Porque estamos falando, non nos estamos referindo a un asunto simplemente de minoría, estamos falando dunha cousa, non? Que atinxe a toda a sociedade galega, no seu conxunto, sexa do colectivo ou non sexa do colectivo, non? Porque a democratización da nosa sociedade, recoñecernos na diversidade que conformamos, é unha cuestión de todas, e de todos, e de todes, por suposto, non? Estou indo a piñón fixo, se pasamos, non sei se... Vamos ben, non? Vamos ben. É que os debates de despois son interesantes, e bueno, despois podes ler o que o lean, Claro, tamén aquí... para que o lean. Claro, non quero simplemente lervos o que tedes no papel para que, senón... Ben, seguimos, entón. E imos ao apartado da memoria, non? Que é un apartado que a min realmente faime que se me iluminen os ollos, como xa me ten dito algunha amiga e algunha compañeira. Si, a memoria do que aconteceu, non? Esta ferramenta tan importante para saber quen somos e para definir en conxunto cara a onde imos, non? É unha ferramenta, como non, para avanzar nesta democratización, nesta igualdade, nestes valores cívicos e cultura, por suposto, non? E fai parte de todo isto que estamos poñendo en riba da mesa e que puxemos dentro do papel, no informe, como podedes ver. Últimamente no país, en Galiza, non sei se estades máis ou menos ao día, pero estamos nun momento moi bon con respecto a esta cuestión. Ou eu, polo menos, penso que estamos nun momento moi bon con respecto a esta cuestión, porque temos múltiples e cada vez máis iniciativas de colectivos, de persoas, de activistas, ás veces con contagotas de institucións, porque xa tamén falou o Xosé Manuel destes problemas políticos que moitas veces nos destapa, non, esta cousa. Pero ben, pois, compre poñelas en valor, compre poñer en valor tanto o que reivindican estes proxectos como o propio feito de que estes proxectos estean abríndonos este camiño tan importante para percorrer en conxunto, non? Bueno,
Temos, por exemplo, figuras referenciais como pode ser Carlos Callón, que temos dentro da nosa propia equipa de traballo, que se debería estar aquí cunha nova mesa. Eu penso que para o ano que ven xa estará, o mellor. Temos a Eva Mejuto tamén, non? Con proxectos como Memoria Diversa, financiado pola Deputación da Coruña, que leva 3 edicións. Bueno, e xa chega a un punto que xa non se trata da memoria diversa dun encontro para falar da memoria diversa, sino que xa se van a cuestións que fan parte desa propia memoria diversa que nos enchen na actualidade, como pode ser cuestións dos exilio que se dedicou este ano, non? Que hai uns anos sería casi impensable dedicar unha xornada inteira aos exilio en perspectiva histórica. Este ano tivémola en Coruña, non? Publicacións con todo isto, proxectos como Pinta de Maragota no Concello de Pontevedra, bueno, levando tamén estes conteúdos aos centros de ensino, secundarios, sobre todo, non? Proxectos que hai unha colaboración activista e tamén institucional, como é o Facémonos Coitar de Lugo, onde o colectivo Agroqueer participou, traballou, recompilando, bueno, pois, experiencias sonoras, un paisaxe sonoro, escoitei pouco iso de paisaxe sonoro, encanta, me vou usar máis, paisaxe sonoro da memoria LGBT da provincia de Lugo. Temos o Ferrol Desviado, que é un roteiro pola historia LGBT de Ferrol, o Coruña Desviada, que tamén é un roteiro pola historia LGBT de Coruña. Ben, non me vou... Si, pásalle, porque hai moitos, non? Gustaríame pois barrer para a casa, xa que estamos aquí hoxe, non? E falar das exposicións en Cancelas que puiden coordinar co compañeiro e amigo Enrique Latorre, e que ten un apartado, bueno, dentro do noso da nosa equipa de traballo, e que ten un apartado adicado exclusivamente a memorias de disidencias sexuais, o que imos recuperando a poñela en valor, non? Esta cuestión que nos salienta estas historias, estas memorias, non? Recompiladas en varias épocas e de varias perspectivas, e que está percorrendo os centros de ensino secundario. Penso que xa vai por 30, e según dixo Carme, hai lista da garda. Polo que alamosa realmente... Sí, de verdad que sí. Os 30 onde quedaron. Sí, bueno, pois ainda me quedo corta. Os 2 anos seguidos, sí. Pois a cuestión, tal cual, é que realmente non é que haxa unha ausencia de interese nestas cuestións. Eu non creo que haxa unha ausencia de interese. Creo que hai unha ausencia de promoción destas cuestións, non? E cando as institucións moitas veces as promocionan, levanse a sorpresa, o gusto, o prazer de ver que o impacto está aí, que a sociedade está demandando estas cousas, tanto a nivel cultural, como a nivel de memoria, como a nivel de investigacións, non? E, polo tanto, pois é unha tarefa pendente que temos que percorrer, como dixen, en conxunto. Pasamos, Carme, que xa vou aí a... Dime, memoria. Memoria, sí. Eu quedome aquí estancada na memoria. Ben, coa cuestión da memoria, non, como dixen, pois as fontes que alumean o pasado cultural e social da Galiza ainda están por recuperar. Temos que facer moito por recuperar estas cuestións que nos falan do noso pasado, non? Hai moitas, bueno, fotografías, testemunhas, documentación que están máis privadas, que se perdeu, que está espallada. Aí hai que facer un traballo de recompilar para que a xente saiba o que hai a hora de querer ollar cara ao pasado, que o poida facer con rigor, sabendo que están esas cuestións aí, non? Pero claro, hai un problema con este tema, non? Que xa falou algo Xosé Manuel. Ya a cuestión da negación do que pasou. E non hai que esquecer esa negación, non? Esa negación que nos ven de diferentes xeitos. Hai veces que nos ven imposta a modo de autocensura, e xa falando da perspectiva cultural, dentro do propio sector cultural. Carlos Callón, que como dixen está nesta comisión, tennos falado abondo de como ten rescatado pois moita produción cultural, sobre todo da Idade Media, cántigas, poemas, unha serie de textos que nos falan de persoaxes disidentes sexuais, que nas traduccións e nas edicións actuais se borra esa presenza, non? Se borra esa presenza, según nos fala Carlos, onde pon dúas amigas paseaban da man por non sei onde, pon pois unha amiga e un amigo, non? E se fai ese borrado, ese proceso de autocensura. Temos, por exemplo, a propia cultura galega ás veces se autocensurou. Eu hai pouco descubrín unha guía que se publica en Estados Unidos no ano 75 que nos fala dos espazos de cruising máis importantes do Estado español, non? E do norte peninsular fálanos de Vigo, vale, no ano 75.
E Cunqueiro, pouco despois de velo, xa fai un artigo dicindo que vamos, que non, que iso aquí non pasa, non, que iso é unha invención de París, eu sei que me encanta ese termo, unha invención de París, non? E como, bueno, pois sí, tivemos tamén, temos que facer autocrítica, non? Porque tamén tivemos un sector cultural en moitas ocasións que negou o que nos pasou, non? Ou temos a recuperación de memorias, ás veces dun xeito máis sesgado ou ás veces esquecendo de xeito consciente ou non unha parte do que representan esas memorias, non? Blanco Amor, pouco antes de morrer, dixo nunha entrevista, creo que foi no Faro de Vigo, que el, polo que loitaba era pola derrogación da Lei de Perigosidade e Rehabilitación Social. E cantas veces se reivindicou a figura de Blanco Amor borrando esa parte tan importante, non? Que nos axuda a comprender ademais a súa obra en moitas ocasións, non? Hai pouco se recuperaba tamén no Concello de Carballo a figura de Carlos Díaz Oxestal, supoño que xa sabedes quen é, que foi unha persoa detida, encadeada, torturada pola mesma Lei de Perigosidade e Rehabilitación Social, non? Por ser homosexual, encadeado na prisión de activos de Badajoz, que moita xente non sabe que existiu, unha de activos en Badajoz e unha de pasivos en Huelva, e moitas veces se recupera a súa figura e non se fai mención desta faceta que atravesa a persoa e que nos atravesa a nós tamén como pobo e como sociedade, non? Por que non imos ademais á memoria espacial do que fomos? Porque a memoria tamén ten un tinte espacial moi importante. Agora estáse falando moito da cuestión dos lugares de memoria, non? Sabedes o que é? É recoñecer eses lugares que marcaron e que marcan unha memoria colectiva, non? Hai un caso en Coruña moi interesante que son os Xardíns de Méndez Núñez, que é un espazo do que acabo de traballar agora. É un espazo, me parece, moi importante porque durante máis de 100 anos foi un espazo de encontro para a disidencia sexual da cidade, non? Durante os anos 10, 20 do século XX foi un lugar de ambiente camp, como falan algúns, bueno, se sabedes, toda esta cuestión do transformismo escénico, toda esta cuestión de homes vestidos de mulleres, mulleres vestidas de homes, de ventrílocuos, de, bueno, un ambiente cultural que xa chamaba para a disidencia nese parque onde tamén hai denuncias de xente que efectuaba esa disidencia nese lugar concreto. Logo, no franquismo, temos detencións de persoas nese mesmo lugar por homosexuais. Logo, na democracia, xa indo cara aos 90, temos agresións de grupos neonazis cara aos homes que usaban ese espazo. Temos a segunda manifestación máis importante da historia LGBT da Coruña feita por liberar ese espazo no ano 99 polo colectivo Mil Homes, que se chamaba ademais, non? En ese espazo temos unha vindicación cultural moi grande, temos figuras de Rosalía, temos creo que tamén está, bueno, hai moitísimas. Emilia Pardo Bazán, non? Temos moitísimos literatos, temos a John Lennon, non? Pero non hai unha lembranza desta cuestión que sen dúbida sería interesante lembrar. Bueno, hai que falar xa na mesma cidade da Coruña como os propios colectivos están vindicando dende há tempo, non? Que se recoñeza o asasinato de Samuel cunha sinalización que se vexa, non? A memoria, neste caso, dorosa que garda ese espazo. Seguimos e xa creo que vou rematar. Desafío. Sí, como vamos de tempo? Vale, pois nada, voulle pasar a Carme. Como desafíos, basicamente, vou non resumir. Vou dicir unha cousa, porque ustedes no informe xa se dixo, xa se vai dicir aquí máis veces, non? Compre que as institucións acompañen este interese que hai por parte da xente que procura estas cousas e por parte da sociedade e que en conxunto, ao final, percorramos este camiño que, polo que sexa, deixamos sen percorrer noutras ocasións da nosa historia, pero que está aí, non? Para fortalecer tanto a nosa memoria como o que facemos e o que se fará no sector cultural. Pasolle a compañeira Carmen. Grazas, Daniela. Como as recomendacións estas non as deixas para... Son cuestións concretas, ao final, que para levar a cabo eses desafíos, non? Están no informe, podedes consultalas. Despois xa vos faremos o examen cando pasen uns días. Ben, cando diseñamos as mesas, teníamos claro que cultura, memoria e investigación teñan que ser conxuntas, non? Porque Daniela, que coñece tamén o ámbito da memoria e da investigación, xa expuso que se non temos ese esquecemento e ese silencio que sempre van da man, coa metáfora que estaba lendo estes días o libro de Javier Sainz de Biopolítica do Armario, onde nos expresa tan
tan conceptualmente ben e con tantísimo rigor que significa o silenciamento dos lugares, non? E dos recordos, da memoria e tamén dos silenciamentos da construción que se vai facendo. Entón, no ámbito cultural, a idea central que se plantexaba no debate era a programación e a produción cultural galega introduce a perspectiva de diversidade sexual e de xénero, que debería ser a cuestión que realmente hoxe debatiramos aquí ao longo de todo o día, non? E en caso de que sí, de que non, ou vai vendo como se vai facendo, que problemas ten e dende onde se fai. Claro, aí nos presentamos unhas cuantas cuestións a debate que tedes no informe, que son máis interesantes ver como se respondían dende os propios colectivos e das persoas convidadas a esa reflexión. Que espazos culturais con perspectiva de xénero existen ou están activos? Escoitamos na magnífica conferencia de Busan como pensamos que igual hai máis. Bueno, igual se facemos historia do CIGAC ou de algúns outros espacios culturais do país, houbo tempos onde existían máis exposicións, máis programación, bueno, que non todo é lineal, como tamén aparece moitas veces na exposición sin cancelas, sino que esa metáfora da espiral pois está presente. A veces hai retrocesos. Busan foi claro respecto á ideoloxía política. Creo que efectivamente hai perspectivas políticas que negan a diversidade. Temos exemplos en Europa neste momento que percorren claramente unha negación do feminismo e da perspectiva queer. Están incorporadas as institucións ou as empresas culturais esta perspectiva? Onde está representada a diversidade sexual na senda cultural galega? Tamén importante. En que momentos e en que espazos, en que lugares. Isto tradúcese en accións concretas, subvencións e convocatorias de proxectos e concursos e premios, porque esos concursos, os premios, desde onde se dan, tamén é importante para esa visibilización, para que consideramos que é importante e que non o é, e como se está a enfocar esta programación no rural, nas cidades, para que idades, nas cidades que cidades, e, bueno, un poquinho para ter datos, porque os datos realmente, decía aquí que intentamos facer unha fotografía que sería ver un pouco por fora e a radiografía sería intentar ver un pouco os osos, que é difícil realmente, ver a estructura que está sostendo a cultura galega. Entón, aquí, bueno, datos que podemos extraer do informe que son un pouco tentativos. Daros conta que moi de acordo, violeta, un pouco grisáceo, algo de acordo é verde, non sei que cor é ese ocre clariño e neutral, o ocre máis oscuro é algo en desacordo e o que queda moi en desacordo. Ben, a diversidade sexual está representada na senda cultural galega. Ninguén está nin de acordo, nin algo de acordo, nin moi de acordo, sino que xa neutral, porque quedar bien, eu que sei, un 38% e entre algo en desacordo e moi en desacordo o resto. É dicir, hai unha ausencia ou unha percepción, estamos falando de percepcións, nestes datos unha percepción de unha ausencia desa diversidade sexual na senda cultural galega. Ademais, para a mairande parte da población, ese acceso, se há acceso á cultura, daría un debate tamén, a cultura con perspectiva de diversidade sexual, o acceso é moitísimo máis minoritario, porque está en outros espacios, se ofrece menos, se visibiliza menos, o que decía antes Daniela, por que é tan pedida dende os centros de ensino? Primeiro, porque hai moito profesorado activo nos centros de ensino que está atento e pide a exposición, e porque, efectivamente, hai moi poucas exposicións que podas traballar coas crianzas estas cuestións. E, efectivamente, conseguimos un pouco que se interesen, que podan facela, que sexa visual para eles. É difícil, moitas veces, acceder a pouca que se poda facer con esa perspectiva. Hai interese das administracións públicas, vos diredes despois, claro, non? A procurar de non criticar moito o Consello, pero, bueno, va un poquito se queredes. Claro, ese é un tema fundamental, porque o tema das administracións públicas e a súa obriga respecto da cultura, creo que é un tema moi falado, que nos atopamos xa no ámbito do feminismo en xeral, pero moitísimo máis en concreto
se nos centramos na perspectiva da diversidade sexual, que en aspectos como os concellos son as áreas de igualdade as que en moitas ocasións promoven esos espazos culturais. Que lles pasa ás áreas de igualdade? Que ten un orzamento máis cativo que as áreas de cultura e, además, compiten, se me permitides decirlo así, con que en estas áreas de igualdade a veces se van cuestións de violencia que requiren, como todas e todos entendemos, moitísimo orzamento e moitísimos recursos, co cal o espacio de promoción da igualdade incorpora a promoción tamén non solamente da diversidade sexual, sino do ámbito cultural da diversidade sexual, co cal o orzamento é claramente moi pequeno, mentras que a área de cultura, pois, ali está, non sei, as súas cousas, non? E en algún momento, pois, pode interferir, pero se ides concello a concello, moitas que estades e moitos que estades aquí, sabedes que son as áreas de igualdade, incluso no propio goberno galego. E tamén podemos falar un pouco das deputacións. A programación cultural que inclúe a realidade LGTBI plus concéntrase no mes do orgullo, efectivamente, iso tamén é un debate. É un debate que tamén ten, como docente, no centro tamén ten as súas cousas positivas, non? Eu creo que sí, que ten, porque a reivindicación é necesaria, pero, igual que falamos para outras datas reivindicativas, creo que se podrían ir facendo, ou por lo menos en espacios como pode ser o audiovisual, o libro, outro tipo de fórmulas. E a programación cultural que inclúe as realidades restríndese á senda das grandes cidades. Bueno, en Galiza temos mostra de que non, pois a Euroqueer, o cocido de Lalín, bueno, non sei, digo cosas, temos a Guarda, temos espazos, creo que estoy a todos para que non me faltara chuleta, que, bueno, que son transformadores tamén dentro do espacio rural, porque tamén hai unha revisión por facer, en Galiza son as cidades moito máis liberadoras que as aldeas. Bueno, isto é un debate que aquí Daniela Maseu levamos dado en moitas ocasións que creo que tamén falta por escribir. Depende cando e como. Depende cando e como, porque as cidades tamén teñen unha limitación importantísima e depende de clase social, bueno, é moi interseccional. En todo caso, existen, efectivamente, en Galicia moitos proxectos culturais que introducen esta perspectiva e, bueno, pero que nos cae un pouco co que nos atopábamos aquí, fundamentalmente, falta de mapeado, as persoas fan unha cousa aquí, igual que se empezamos nas primeiras jornadas, pois tamén non se coñece este proxecto, se fan por vía igual non tanto dos programadores culturales como dos coñecidos. Nos pusemos aquí isto, que despois falaremos un pouco desas guías de boas prácticas, que non sabemos todavía, porque sei que unha terminoloxía un pouco neoliberal, de as boas prácticas que se deben facer as empresas, se os ocurre unha palabra máis maravillosa que define a mellor, estamos dispostas a aceptala, pero se a idea de como programar culturalmente para dar unha introducción a la perspectiva da diversidade sin que semelle o que eu denomino sempre un remendo. Aquí poñemos isto, porque queda ben e hai que poñelo. Isto no ámbito do feminismo coñecemos moi ben, temos unha trayectoria clara de, bueno, introduzca algunha muller e xa a cosa parece que vai indo, Pois aquí, pois o mismo, e en el mes del orgullo e así queda ben. O que gal nos leva que é un programa cultural realmente inclusivo. Como se fai un programa cultural, creo que non é soamente que se faga aquí nosotros tenemos nuestras diferencias, estos debates, pero le dimos moitas voltas e tamén para eso estades aquí, para esa participación. Se necesita que esa perspectiva sea transversal en toda a programación cultural que se faga, E, de feito, o que nos encontrábamos é que a situación nas artes escénicas, por exemplo, no audiovisual ou o denominado ámbito do libro é moi diferente. Mentras que nas artes escénicas hai unha presencia clara no ámbito do libro, maior publicación, moitas publicacións, podemos decir, e estes últimos anos, no ámbito audiovisual,
con vontade da propia academia, pero é un ermo neste momento as imaxes que se transmiten a respecto da diversidade sexual, coa importancia que ten isto para a mocidade, que ten unha, que non pensedes vos que están lendo libros seguido, vamos, el de Daniela, le enseñas la foto, pues moi interesante, pero no, van a necesitar, hai unha traducción ao ámbito audiovisual e de pequeno formato que non sei, bueno, a non ser, tamén o falaremos pola tarde, xa que pechamos con documental, con cuestións, pero que son de difícil acceso, sobre todo de moi difícil acceso se estamos pensando na mocidade que pode estar en un centro de ensino. E, bueno, eso, sabedes que nos importa moito porque nos parece moi prioritario que ocorre cos produtos audiovisuais galegos. E, en ese sentido, aí quedan un pouco as cuestións máis importantes, non? É dicir, o que veíamos como recomendacións que nos introducimos para todas as administracións era esa, nada, non estou rematando, porque las poden ler. Aquí non, que a veces están aí, pero están na página 63. Esa elaboración de unha guía de boas prácticas para as administracións, pensábamos moito nos concellos, nas deputacións, que é verdade que as deputacións hagas unha, podo decir, non? A Deputación de Ourense non tiene ningún tipo, nada, cero, de programación con perspectiva de diversidade sexual. Sei que a xente de Ourense di que non tiene programación cultural, co cal sería que non tiene doblemente, pero, bueno, é certo que ha salido en reiteradas ocasións no informe, non? Bueno, ademais, creo que justamente se Ourense podía dar esa perspectiva, porque históricamente a ten, en este momento é sorprendente. Fomentar que as institucións públicas galegas participen dos colectivos no diseño das programacións culturais, pois tamén é un debate que deixamos aí servido para a tarde, que é un debate importante, porque nos leva a que ocurre con esas grandes programacións que absorben tantísimos recursos públicos, grandes eventos, non vou dicir o nome, que estades pensando, que traen a moita xente de fora, e realmente isto despois produce tecido cultural no país que non este precarizado. Ese é o debate, e moi importante, non? Porque eu entendo a lógica dos festivais, pero claro, non solamente pode ser iso, porque senón queremos, a cultura non pode ser solamente por entusiasmo, ten que ser algo que permita vivir aos creadores do seu traballo. E claro, a lógica dos grandes festivais deixa as administracións sin recursos e iso, que para min totalmente equivocado, porque a cultura realmente que fai cultura é a que se trenza en pequenos espacios ou en espacios compartidos, non solamente nos grandes festivais, pero, bueno, non tengo máis que deciros. E despois, tamén unha das recomendacións que para nós moi importante e a importancia de que en Galiza temos a sorte de ter unha radio e compañía pública e que ten que ser un espazo para mudar os imaginarios culturais de proxección dos estereotipos a respecto da diversidade sexual. É dicir, temos que utilizar esa canle, debería ser utilizada esa canle para outro audiovisual, outro xeito de dar as noticias, outro xeito de programar culturalmente, onde a diversidade sexual estivera, unha obriga da propia compañía recollida así na lei 2/14, é dicir, que ten un apartado específico e onde todo o proceso cultural, creo que a lei, sendo unha lei seguramente que haxa que mellorar, que haxa que superar para facer outra, ben era que se cumprira que existe, é dicir, e que, desde aí se tomara en serio esa posibilidade de mostrar outras realidades, vamos a decir, máis respetuosas a respecto da diversidade sexual e despois promover a creación de espacios audiovisuais propios a respecto desta realidade. E le dedicamos o último apartado á provincia de Ourense por a importancia tamén que ten o rural e por a importancia que ten a cultura en Ourense e porque este ermo, este momento incluso significa de crítica e creo que sí que tamén é bo denuncialo para
para saber que, bueno, pois igual hai que facer accións, como decíamos antes a Busan, pois igual tamén en Vigo, máis performativas, nos ámbitos onde as institucións non asuman a súa obriga de acompañar ou de promover a cultura con perspectiva de diversidade sexual. Pero para nós, en esta presentación, o importante que a pregunta quede aberta, Estos son os datos para a reflexión, onde chegamos, pero realmente conseguimos, avanzamos, sí, pero temos unha programación cultural e unha produción que a introduce, a olvida, a silencia, cando non se pon en valor, se deixa para pequenos formatos, se deixan os últimos duros que quedan en promoción de igualdade, e por que non está presente e transversal na Consellería que lle corresponde, con todo cariño para a igualdade, que non ser eu, desde logo, para nada, grazas que existen as áreas de igualdade nos concellos e en outras administracións, pero porque non está onde corresponde administrativamente, que serían as consellerías e espazos de cultura. E nada máis, isto é o traballo que fixemos. Moitas grazas pola presentación. Temos nada, 3 minutos, porque ademais imos ser redondos co tempo. E además avanzar, porque como é aquí a presidenta e sabe que nós somos así, que nos queremos facer unha guía de boas prácticas aí como esa, porque sabemos que é difícil, pero creemos que é necesario e importante e que, bueno, que esta casa además agardamos poder presentar e facer, sabemos que isto está aprobado, porque creo que é algo importante, porque en moitas ocasións vamos a ser tamén respetuosas e comprender a xente que está nos concellos, que compatibiliza con outro traballo, as áreas de responsabilidade, entón, bueno, pois tamén todo aquilo que sea apoiar e poder dar ideas, pois tamén é a nosa obriga. Abrimos entón unha rolda de intervencións pequeniña. Sabemos que hai aquí artistas, xestoras e xestores culturais, persoas implicadas neste ámbito. Se vos apetece compartir un pouco como recibides estas ideas e comentaras o momento, o que sí pido, se vos parece ben, é que as facemos todas as intervencións seguidas e logo desde aquí as colegas contestan, porque estamos xa sobre o tempo e para non retrasarnos moito, vale? Nada máis. Grazas. Hola, moi boas. Queríamos preguntar, compartir sobre como relacionamos isto co mundo da formación en Galicia. Penso na ESAD de Vigo, penso nos conservatorios de música, penso no grao de servizos culturais e o mestrado da USC. Nese caso, no mestrado, podo falar pola miña propia experiencia, hai unha asignatura de feminismos que engloba tamén a perspectiva queer aí dentro, que é optativa e que sucede o que dicía Daniela antes, que ao final, cando estás na aula, daste conta de que só nos matriculamos desa materia os que nos atravesa a situación, basicamente maricones e mulleres, é o que hai nesa materia. Entón, quería preguntarvos se que detectastedes algún camiño aberto ou está todo por facer nese sentido para que desde a formación, esta carencia que vemos na programación e na creación, que lle chegue á poboación. Te refires ao tema da formación? Compa, se vos parece, sí. Ai, é verdad que facemos ronda conxunta porque senón non vai dar tempo. Moitas grazas. Nada, só un pequeno apunte. Quero saber se tuvestes en conta tamén as artes plásticas. Porque, bueno, como estabais mencionando, músicas, artes escénicas, cinema, para facer un pouco tamén esa cuestión. Moitas grazas. Hola, bon día. A miña cuestión é, claro, eu participei deste proceso, participei destas mesas e estando do lado do artista como artista, ao longo deste ano, eu, que desafíos? Vos plantexabades un desafío. Eu vexo que un dos desafíos é que temos que dar a coñecer este traballo porque non o conocen. É dicir, este ano teño eu
conversas con técnicas de cultura, técnicas de igualdade, xente a miña experiencia, claro, igual non é toda, pero a miña experiencia é que a xente que está interesada son eu quen lle di que este informe existe, por exemplo, non no meu caso. Entón, este é un desafío, e as cousas que facemos non sei se están chegando a quen poden chegar, e esa é a primeira. E a segunda é que parabéns e gracias. Vamos. O tema da formación, a ver, que realmente a lei recolle o tema da formación, pero eu en un instituto non hai ningunha materia para cursar de feminismos, ni queer, ni nada. Pois despois ya, todito. Es que nada, o sea, non hai ninguna vontade. Entonces, ¿quién vai a obligar? Pues siempre van los interesados. Entonces, eso no, ni ninguna das leis de educación. Sí que están, pero en ningún momento se formula esa deixas como optativa, que debería ser parte dos currículos, non me sei as materias do mestrado, pero seguramente que hai moitas sobre programación cultural. E que pasa? Me podo imaginar que aí podrías introducir dentro de un bloque temático que fora iso. Non se introduce porque non interesa. Simplemente non interesa. Entón, se mete, bueno, pues é unha optativa que se dará a alguén que lle interesa moito e se matriculan as persoas que xa se coñecen, por certo, e teñen pensado moito sobre o tema, porque é moi difícil esa transversalidade. Eu creo que sí que é un momento da transversalidade en todos os estudos. Eu, bueno, por exemplo, respecto ao feminismo, teño clarísimo. Reivindico dar a Simone de Beauvoir como el temario de historia da filosofía. Estou cansada de outra cosa que non sea dala aí, exactamente. Igual al mismo nivel que un señor tan interesante como Kant, que, bueno, aportou cosas que sabemos moi importantes, pois era tamén. Entón, e aí, eso é igual o que temos que decir. Non que queremos unha optativa. Queremos que en tal materia troncal un dos apartados sea como se transforma a perspectiva cultural cando introduces esta variable. E iso que modificacións produce? E que públicos van a ir? E aquí en estas escolas que traballedes, que perdona que non sea unha experta en eso. E iso é, para mí, eu vexo así moi importante, dar a batalla por estar presentes nas materias troncales. Si me deixades que me salte aquí un pouco a miña figura de moderador, por falar disto un pouco. Tamén compre facermos a reflexión de que incluir un tema ao final das nosas programacións nas materias non resolve o problema, non é incluir unha perspectiva LGBTI ou queer nas nosas materias. É un cambio epistémico. Claro, o cal supón retorcer moitas veces e cuestionar o canon, os marcos de coñecemento. Este é algo que non sempre podemos facer. Eu que ensino en filosofía, o que me atopo é como retorzo o canon, a que señores non imparto. Nunha materia de filosofía do século XIX. Obviamente vou ter que facer o itinerario Fichte, Schelling, Hegel, Kant, obviamente. É moi difícil ás veces retorcer por como se configuran os propios plans. E ademais tamén pensar noutra cuestión. Como se avalía o profesorado a súa actividade docente e a súa actividade investigadora. Resulta que nos están pedindo perspectiva de xénero e transversalidade. Resulta que a ANECA ten os criterios máis exixentes na Comisión de Xénero, JCRs. Por exemplo, publicacións cun impacto xigantesco. En moitos ámbitos de coñecemento non temos revistas JCRs. Xa estamos expulsadas dese espazo de coñecemento. A docencia está infravalorada nos itinerarios de formación académica, nos itinerarios de estabilización, digamos. E cando logo te presentas ás comisións, as prazas, hai uns baremos que son moi clásicos e que aplican multiplicadores. Es da área, non es da área.
facer investigacións transversais sempre nos penaliza. Co cal, eu quería introducir tamén esta outra dimensión porque facemos o que podemos sobrevivindo a academia, sobrevivindo a academia. En relación á pregunta de se incluímos persoas do ámbito das artes plásticas, moitas grazas pola pregunta, por dicir isto, porque certamente non tivemos moitas dificultades para atopar. Nese momento, pois non te coñecíamos a ti, lanzado o guante, claro. Pero é certo que isto foi un aiba de informe. Fixemos unha convocatoria aberta, intentamos chegar o máis lonxe posible, pero houbo moitos lugares o que non chegamos. Tamén porque as persoas que participábamos nas mesas temos os nosos contactos e os nosos contactos son limitados, obviamente. Entón, recollendo a necesidade de incorporar outras voces máis adiante, esperamos seguir traballando nisto. Xa por o que me corresponde tamén, porque claro, isto lo levamos ao plenario, sabéis que o Consello da Cultura Galega funciona en plenario e todos os que diriximos unha sección, pois formamos parte del, e claro, en esta casa existe unha sección moi importante de artes plásticas, non? Como un arquivo sonoro, é dicir, como todos os ámbitos da cultura galega. E unha das cousas que me gustaría e que realmente me parece importante é que se asuma por parte das outras seccións do Consello da Cultura Galega tamén esta perspectiva, que é o que decía aquí, que dese cambio epistemolóxico de rachar que son os canons, pero non é fácil, temos que ser tan inconscientes de que a veces se ve como un engadido. Me gusta esa idea de ser engadido, ese remendo, porque sería estupendo que isto podamos facelo conxunto cos diferentes ámbitos de traballo que ten esta casa, é dicir, coas diferentes seccións, que a súa vez cada sección ten 10 membros, é dicir, como se estructura todo o edificio do Consello da Cultura Galega, pero é certo que neste caso, por exemplo, pois sí que o falamos, pero non foi posible. Pero, bueno, tampouco queremos quedarnos aquí e hai toda a xente que queres participar, sodes super benvidos, non? Para que isto, pois vayamos, isto é unha comunidade epistémica, como acaba de decir Quique, non? E vamos aí tamén, pois, sumando un pouco, porque cando comenzamos o informe estábamos un pouco perdidas e perdidos, non? Hubo momentos difíciles para ver como estruturábamos, como dábamos, tampouco encontramos moitos modelos no resto do Estado de cosas que se fixeran, non? Bueno, fomos un pouco improvisando e vendo como chegar a dar unha... A pesar de que aquí estamos presentando cultura, pero tenemos deporte, temos educación, sanidade, servicios sociais, violencia, que para min que me interesaba moito o tema da violencia, era moi importante, como chegar a todos esos ámbitos dende o informe. E, por último, dar a coñecer. Claro, es que este proceso de evangelización é dificilísimo, porque, claro, se enviou a todos os CIN, en papel a todos, es decir, todos os centros de información, que a área que traballa, se todos os concellos o teñen, se fixeron presentacións, que máis quixéramos nós que se coñecera e que se utilizara, pero a veces é imposible e é difícil chegar. Por iso pensamos que igual aos programadores temos que darles unha cosa xa máis concreta, non? É dicir, que se necesita para que o que podemos consensuar que un programa cultural inclusivo, non? Unos mínimos, non? Pois non el último día, a última hora e cando a xente se está cansada, por exemplo, non tal, es decir, lo que realmente se entende con unas prácticas que os programadores e programadoras podan ter e as áreas de cultura. Creo que hoxe pola tarde están aquí persoas que coñecen moi ben o ámbito da programación e que, además, moitas delas o fan con perspectiva. É dicir, pensar que nos temos todos os museos galegos con perspectiva de diversidade sexual, será debate da tarde. Os de Lugo, igual puseron un poquinho a cabeciña aí, e todo o mundo da museística e dos arquivos é fundamental. Nos temos aquí un arquivo, Memoria e Movimento, que Daniela coñece moi ben, con todos os fondos que vamos recibindo da memoria diversa galega,
bueno, moi ben documentado por, bueno, por a traballadora desta casa que é Marían, pero que podedes consultar cando que irades para as vosas investigacións, todo, pero claro, todo ese esforzo en outros arquivos do país, pues, é necesario ponernos en rede, porque pode existir carteles, cartas, fotografías, toda a documentación de memoria é necesario que este arquivada e que esté accesible para esas investigadoras que están nestes momentos nas universidades. Bueno, moi ben, moitas grazas. Imos con 10 minutiños nada máis de descanso, creo que objetivo cumplido, o sea, de retraso, objetivo cumplido. Entón, imos facer agora unha paradiña de 20 minutos, vale, para intentar non retrasar moito sobre o programa. Desculpade, moitas grazas.
macho, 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 macho.
benvides de novo tras este breve lapso de cafeína para ben, seguirmos falando desta pregunta que ao final colocou Carme, colocamos na primeira mesa que queremos desenvolver ao longo da xornada. Esta mesa, dende o meu punto de vista, o que trata é de facer unha cousa que dentro dos estudos LGBT, queer, facemos moito, que é acuerpar o que hicimos, poñerlle nome propio, poñer rostro nas experiencias que nos falan do que supón ou das dificultades, ou dos procesos, ou dos camiños, non? De acabar por reflexar esta perspectiva da diversidade nas diversas producións culturais, creacións culturais, traballos culturais tamén, non? E para iso, pois, teño comigo, unha mesa de honra con persoas que xa coñecedes, non? Pero que vou presentar. Como é Gena Bahamonde, referente, isto non ten unha presentación, pero digo eu. Creadora, directora, investigadora, intérprete cunha ampla trayectoria artística no eido das artes escénicas desde o ano 1989, non? Que comezou, que entrou a formar parte na compañía de Marilé Teatro. É doutora en Belas Artes pola UVigo, e ten múltiples posgrados en arte dramática, en artes escénicas, e forma parte tamén, barrendo para casa, da Rede Galega de Estudos Queer. No 19, hai moitas cousas do currículum de Gena que destacar, pero voume quedar con que no 19, creou xunto a Andrea Quintana e a compañía Vacaburra a peza, entre outras, o raro é que bailar sexa raro, metodoloxías carroñeiras para corpos invertidos, non? E entre os seus últimos traballos, como non, vencellado coa temática que temos hoxe na mesa, compre destacar a dirección, xunto coa compañía Panadería, e a escrita do texto original do espectáculo de Elisa de Marcela, que recibiu numerosos premios, son moitos, non vou citalos, pero si vou dicir, non, o input tan valioso que resultou esa obra de teatro a hora de avanzarmos en conxunto cara a unha perspectiva cultural da diversidade no país e todo o que sigue dando de sí, non? Por lo que temos que agradecer, sen dúbida. Despois temos a Ignacio Vilar, que medrou en Castrofolla, Petín de Valdeorras, Ourense. A vida na aldea, a relación coa natureza e as historias contadas ao redor da areira espertaran unha gran paixón polo cine en Ignacio desde a infancia. Aos 18 anos trasládase a Barcelona, onde colaborará na creación dunha escola de cinema, na Universidade Central de Barcelona, e en 1989 recibiu o premio Carlos Velo polo guión de Ollo Virollo. Este recoñecemento alimentará o seu regreso a Galiza para fundar a súa propia productora, Vía Láctea Films, coa que dirixe largometraxes e curtometraxes, como poden ser algunhas ben coñecidas, como María Soliña, na estrada non hai moito, no 20, Sicixia, no 16, Vilamor, no 12, Pradolongo, no 2008, xa entrando na cuestión máis propia da mesa, unha perspectiva de diversidade, pois a Esmorga, que tamén tas coñecedes, esta obra de Blanco Amor, onde sobresae un magnífico personaxe de Mil Homes, que logo un colectivo, temos que facer estas ligazóns sempre entre memoria e cultura, como dixemos, un colectivo de Coruña moi importante levou ese nome, nos anos 90, é unha grande loita con iso. E despois temos a Javier, Z. Castro, tira para diante. Aí pusemos Sánchez, pero o teu nome artístico é Meigai, que se coñezan tamén. A drag pandereteira, esa intersección entre cultura e memoria de novo, témola aquí en Meigai. Un proxecto de personaxe resultado unha mestura do folk galego coa linguaxe drag, na procura dunha auténtica e liberadora fantasía galega, según describe, cousa que me encanta. Ben, desde o 18, que xa choveu, preséntase nos palcos galegos e non só, especialmente en espazos para a representación do colectivo LGBTI, como poden ser o Festival Agroqueer da Ulloa, Referente, os Orgullos de Vigo, de Santiago, de Moaña, de Tui, de Pontevedra. Ademais, mediante o formato Saber Cantar, un xogo de preguntas, un desafío de coplas picantes e un percorrido por la memoria LGBTI galega, titulazo, ten dinamizado tamén diversos encontros de educación e sensibilización, como as xornadas dinamizalas no 2022, ou xornadas de Pinto e Maragota, das que xa falamos deste proxecto anteriormente. Fai moitas cousas tamén no eido da xestión da dinamización cultural, onde ten
un posgrao en Servizos Culturais pola USC, fixo programacións, e recentemente tamén participou no libro importante, este libro, Rural e Tradición, un fogar en igualdade, editado pola Deputación da Coruña, non? Así como no Foro de Identidades e Disidencias Sexuais, desta que casa, foi unha voz importante dentro de todo o proceso. Ben, pois, se vos parece, imos poñer e corpo entón a estas preguntas de representar a diversidade na cultura, como, que problemas, dende onde, dende cando, non? Imos comezar con Ignacio Vilar, que nos vai falar sobre todo das morgas, creo. Entón, Ignacio, tes a palabra. Vale, bueno, pois, bo día. Encantado de estar aquí. Casmorga, que ademais estamos no 10º aniversario. Acabamos de estar en todas as cidades nos cines outra vez. Bueno, a Esmorga, 10 anos, foi un dos filmes que para min cumpliu todo o que pensaba, o 100%. Enchemos as salas de cines durante 15 semanas, superamos en Galicia en espectadores a todos os superproduccións norteamericanas, fomos a película por copia no primer fin de semana que máis espectadores meteu por copia, a segunda copia en toda España. E despois, para min, unha das cousas importantes é que en esta película eu tiña medo moi grande e temor, porque, claro, casi todos os galegas e galegas leran a Esmorga, non? Entón, ler unha novela é como cada un fai a súa película. E tú imagínate enfrentarte con cada galego e galega ca súa película, non? Entón, para min iso era moi complicado, a verdade que foi sempre o que tiña, non sei, como angustia, temor. Gracias, bueno, nas estreas que asistín a moitas, unha estrela aquí en Santiago, saía xente e dicía, Ignacio, esta é a película que eu pensara, non? Entón, aí xa me tranquilicei. A verdade é que era, para min, foi unha das cousas máis complicadas, non? Enfrentarme a Eduardo, bueno, enfrentarme non, interpretar a Eduardo Blanco Amor, non? E para min o fundamental era dúas cousas. A atmósfera da novela, ese Ourense frío, húmido que entra dentro do interior dos personaxes que os condiciona, e outra, a relación entre Milomes e o Docas. Eu quería que esa relación, de feito, é o tema da película, non? Que é curioso porque en esta volta da Esmorga aos cines eu asistín en todas as cidades, aos coloquios, bueno, presentación e coloquio, falei de, bueno, na presentación dixen, vos a dicir unha cousa que na estrea, saiu cantidade de críticas sobre a Esmorga e tal, pero ningunha falou da relación de amor. Entón, eu dixen, vamos no coloquio, vamos a falar, pensade que trata a película. E o amor é importante. É o tema. De feito, se coñecedes as miñas películas, son todas historias de amor. En eses coloquios, si, saliu o tema, non? Entón, este é a Esmorga de fai 10 anos, todos os anos imos a cantidad de institutos, é unha actividade que presentamos, que recomendamos aos profesores e profesoras de literatura galego que traballen cos rapaces e rapazas de 14 a 16 anos, que traballen a novela, e despois o que facemos é facemos unha proyección, se hai cine no cine comercial, polas mañás, se non nos auditorios que nos levamos pantalla, o sea, para que os adolescentes vivan unha experiencia de cine. E funciona moi ben porque os profesores traballan con eles, preparan as preguntas, e únese literatura e cine, non? A Esmorga podemos decir que a Esmorga sigue funcionando e que chega
aos adolescentes. Entón, preparamos unha unidade didáctica que está en Genealogy, se queréis acceder gratuita, para un pouco axudar tanto os profesores como os alumnos e alumnas que queiran, pois traballar a novela e a película, cine e literatura, non? Esta, bueno, levou moito tempo diseñala con especialistas, vamos a traballar, por exemplo, entramos en personaxes, que é o que nos toca. Personaxes. Vale. Esta Genealogy é moi interesante porque é moi interactiva. Comenzar. Entonces, leitura, unidade didáctica. Ben, empezo con esta foto. Por que empezo con esta foto? Este é o último día da rodaxe da película. Foron 3 meses de rodaxe, de xaneiro, febreiro, marzo, 2014, en Ourense. Imaginade que, ademais, eu creo que Eduardo estaba con nós, porque era a primeira vez que eu escoitaba cicloxénesis, non sei se vos lembrades deso. E houve 8 cicloxénesis, vale? Eso, gracias a Eduardo, se vos digo. Porque nós buscábamos eso, buscábamos, para esa atmósfera que había que transmitir, buscábamos que chovera todos os días. Pero, imaginade, as cámaras de cine non captan moi ben a auga natural. Entón, encima tiñamos que meter máis auga, o sea, os bombeiros deixábanos un camión cisterna que estaba toda a noite cheo de auga fora, imaginade, máis frío que a auga natural, e un especialista facía que chovera máis. Bueno, imaginade eso, 3 meses, nós por convenio traballamos 11 horas diarias, de luns a venres, imaginade os actores e o equipo técnico, 11 horas, chovendo, humidade, frío, Ourense, xaneiro, febreiro, non sei se sabedes o que é Ourense en esas datas. Este foi a última día de rodaxe, 3 meses, que non choveu. E entón había un amendoeiro en flor, e eu coloquei os actores, e depois coloquei meu, e un do equipo sacou a foto. Esta foto, para min, era como, este é o tema da película, non? Era como resumir o que quería transmitir eu da novela, porque é unha visión miña, eu fago cine de autor, non sei que pasou aquí, que para min era, o sea, a atmósfera estaba conseguida con isto que vos digo, ese sufrimento que gracias aos antibióticos que nos metemos todos durante tal, podíamos facer a película, pero eu tiña claro que para conseguir chegar a transmitir o que quería Eduardo, tiña que implicar a todo o equipo, tanto o equipo técnico como artístico, sobre todo os xefes de equipo e os protagonistas. Entón, para min o interesante do cine é que é un traballo colectivo, con un camiño moi marcado, pero en ese camiño marcado cada departamento ten o seu espacio creativo. Director de foto, o decorador, decoración, maquillaxe, perruquería, vestiario. Pero hai que implicar ese equipo, porque os profesionais ao mellor fan 4 ou 5 películas cada ano, este é unha máis delas. E para min era fundamental que se implicaran e que consideraran que isto que estábamos contando era de cada un. Para iso fixen unha estrategia que aprendín. Eu, por desgracia, estudiei nun colexio interno de curas en Ourense nos anos 60. Por que sitúo a Esmorga nos anos 60? Precisamente porque é o Ourense que eu coñezo da miña adolescencia, porque Eduardo sitúa a historia a principio do século XX. Me imagino que, penso que eu lendo a novela, non sei se estades de acordo, despois falamos, penso que Eduardo sitúa o
o tema nos anos 50-60. Non quería, sitúa o tema. O que pasa é que pon principio do século, que ademais non o deixa moi claro, non? Eu creo que é porque quería pasar a censura franquista, sabes que non pasou, ao final, por vivir unha novela. Pero os anos 60, eu estudiando toda a historia de Ourense, de Galicia, pero sobre todo en Ourense, o sea, desde principio do século XX ata os anos 70 Ourense seguiu igual, non cambiou nada. Os anos 60 era igual que nos anos a principio do século, non? A represión, o nacionalcatolicismo, a ditadura franquista, o promocionar, o franquismo que fai promocionar e non é a relación entre os rapaces e rapazas ou homens e mulleres, non? O que potencia é a prostitución e todo eso, non? Ese é o Ourense que vivín eu, e que me transmitiron sobre todo os curas esos do internado, non? E entón, unha vez conseguido o que dicía, non, a atmósfera, para min o máis difícil era a relación entonces do Bocas e de Milóns. Para iso, o que dicen, empechei 15 días nunha residencia no Carballiño, no Monte, os actores, protagonistas, para traballar o guión, a novela, e traballar a relación dos personaxes, non? E, sobre todo, a relación de Milóns e o Bocas. Eu quería que esa relación fora moi sutil, que non fora que non estuvera demasiado evidente, pero que, porque para min era importantísimo reflectir o que lle estaba pasando aos personaxes interiormente, que para min era o fundamental. Porque hai unha represión, sabemos, hai unha represión exterior que é clara, franquismo, nacionalcatolicismo, pero para min o máis interesante era chegar ao interior dos personaxes, a represión interior, que para min ese é o fundamento, porque eso fai que estés en maus do poder. Se tú interiormente non eres resistente, o sea, estás vendido. Pero iso é moi difícil traballar con un actor. E con Morris, eu tiña presuicios con Morris, porque non sei se me lembrades que ele levaba 12 anos con Platos Combinados. E claro, a min, eu estaba pensando, cando elexín, seguro que a xente, cando vexe a película, dice, mira, o de Platos Combinados, entón xa estropea todo o traballo que estás facendo, non? Pero creo que, traballando con Morris, que estivemos 15 días, despois 2 meses, entendín que non, que co seu, ca súa, como actor, gran actor profesional, eu creo que era capaz de que cando o espectador vira iso xa non se acordara do Miro, se chamaba, non? Non, o Miro era outro. O Miro era outro. Sí. Era o cuñado. O cuñado, pero como se chamaba ele? Antón. Claro. Que se esquecerían de Antón, porque eu esquecime de Antón cando vin actuando a Morris nesta película. E creo que si reledes outra vez a película, nas secuencias, ahora con isto del 10º aniversario que tuve que ver outra vez, a verdad que logra eso que traballamos, non? O sea, de pronto xurde esa pulsión do amor e a súa vez a represión interior, non? Eso é moi difícil, xa está, non? Bueno, pois nada, vos recomendo tamén entrar, depois se queredes se queredes entrar nesta Geniali, que está, bueno, ahora xa se foi. Vale, pois nada, gracias. Pero que buscamos? A ver, espérate, entón. Que poñemos en Google? Que buscamos para topar isto? No douche o enlace e todo eso. Bueno, pero que a xente saiba. No, depois. Bueno, moi ben. Poño aí. O PowerPoint está en ordenador. Tú que podes pasarlo a distancia. Se queres que non prefires poñerte aí. Queres pasar para aquí? Porque se pasa a distancia. Mira, toma. O que pasa é que vai ver que virar a pantalla, a ver se...
Ah, vale. Pero pasa para aquí. Si non paso para aí, Claro, paso para aí, mellor. Veña. Paso para aí, porque senón despois... A ver, tamén vamos. Damos eso, mira, vamos a facer unha rotatoria. Eu collo o Sí, micro. espera, con coreo. Veña. Perfecto, ala. Que non se diga que non son... Que non se diga. Veña, eu collo o meu vasiño, deixo aquí. Moi ben. Ala. Que non se A ver. diga, Espérate, pásalle aí. No, Aí. eso é da... Veña. Toma. Creo que... A tua auga. A ver, veña. A tua auga. A controlar os tempos, Eso de aquí. Eso de aquí. Son menos 5, non? Sí. Control. A ver, non, que logo... A ver que os tempos... Eu encendo aquí. E seguro que sei, a ver... A ver. Que crees? Aquí. Aí. Típico isto, de cantar victoria que che sale... Aí estamos. Éxito. Vale, moi ben. Pois nada, bo día, moitísimas grazas polo convite, moi contenta de estar aquí. Eu, como sempre, vou fazer unha presentación, o sea, así guiadiña, porque a mí se me dixo unha presentación e eu fago unha presentación. Pero quero dicir que vou ter, xa veredes que vou pasar, vale? Algúnas cousas vou nas pasar, porque eu sempre son como, quero dicir, fago como un mogollón que non ten sentido, pero eu necesito facer iso, vale? Dito isto, vale? Eu sou, e ademais o deixo aí porque a xente se quere a notas referentes, son a pelma dos referentes. Creo que o necesitamos, xa sabemos, xa falaremos de todas as cousas, xa sabemos, non? Creo que son moi necesarios. Sempre cando se di, non hai. Vale? Hai, podemos estudar de que xeitos son, de como se fixeron, pero sí que existiron, vale? Dito isto, ides ver que vou poñer e a mellor algunhas non nomeo, por favor, non é por maldade nin é por nada, vale? O sea, poño aí, e da xente que está, por exemplo, de moita xente da que vou falar ou non está, vale? O sea, quero dicir que falta moitísimo. Isto non pretende ser unha cousa exhaustiva, pero sí que quería como pasar, sobre todo, o que máis me interesaba non era tanto que falar como de todos os referentes ou de todas as prácticas que existen, sino como tamén a min o que máis empecinada estou nos xeitos en como se fan e por que se fan, non? O sea, que nos dá, que ferramentas, por que camiños vamos, non? Como facemos esas genealoxías, como facemos eses referentes, como facemos eses espectáculos, non? Iso é o que máis me interesa, que máis que analizar a cousa en sí, non? E despois, por suposto, vou fazer un pequeno spoiler do meu traballo. Por favor. Vale, moi ben. Comezo con simplemente para nomear, quero dicir que mirade as datas, aquí vou facer bastantes referencias e eu teño tendencia tamén a falar bastante de prisa, vale? Digo, porque Teatro Bruto para min é como un caso, saltome xa, vou directamente aos 90, vale? Pero hai todo o anterior duns 80, estou a falar da práctica escénica da escena en Galicia, vale? Creo que Teatro Bruto é para min un caso como bastante que hai que nomear moito porque creo que non se lle tivo no seu momento como todo o recoñecemento que tiña que ter e creo que foi das primeiras ai, que trampa vale, xa estou coas palabras primeiras, pioneiras e tal que xa sabedes que eu son moi crítica con esas palabras, vale? Primeiras sempre quere dicir que son as primeiras, non, houbo antes, sempre houbo antes, entón eu primeiras e pioneiras non me gustan nada, vale? Esas palabras, crítico é bastante. A pesar de que caio na trampa, como creo que todo o mundo, e as utilizo, pero me parece importante tamén facer isto, non? Porque senón sempre estamos co mesmo e sempre as nosas genealoxías sempre son as genealoxías que comezan agora, non é verdade. Hai traballos previos, é importante que isto se saiba, verdade? Estamos de acordo, sempre estamos aquí discutindo sobre estas cousas, pero é importante, porque sempre, despois máis adiante xa falaremos, con algún espectáculo é como, ai, claro, que pioneiras, te ves no brete dicir, pioneiras, ai, parece que lle restas mérito, non se resta mérito a ningunha destes traballos, ni a ningunha das visualizacións das encarnamentos das disidencias, pero cuidado, ollo, porque senón sempre somos as primeiras, nada, non interesa ser as primeiras, nada, pero Teatro Bruto para min é moi importante porque se significou tamén como compañía que tiña un ideario queer, o sea, así directamente, nos 90 e pico,
queer, que a mí encantame pronunciar de xeitos distintos queer, vale? Queer, que me gusta moito. Quero dicir que sí que tiña un posicionamento político neste senso, ademais tiña un manifesto brutalista, o sea, un manifesto que sí que afondaba neste tipo de cousas, non? Que son, quero dicir os nombres, para min un dramaturgo moi importante que foi, o sea, Xavier Picallo, que tamén hai moita xente coñecida tamén despois polos seus periplos no audiovisual, na televisión, algúns mellores e outros menos mellores. Xavier Picallo, Gloria Rico, que sigue tendo unha compañía que é Teatro en Punto, Paulo Rodríguez, aquí aparece como Pablo, non? Paulo Rodríguez, estaba tamén Robert Bass, fixeron varios espectáculos, vale? Quero dicir que isto que vos quede aí por quen queira investigar máis, porque creo que é unha compañía que non se reivindicou suficientemente, vale? E tiña ademais espectáculos, o sea, unhas loquerías que de verdade que se alguén se anima e vea sinopses, por exemplo, dos espectáculos con todo os seus contextos. Cuidado, Cuidado, que tampouco sempre tamén hai moitas veces que temos como esa tendencia tamén de ir a buscar algo e logo dicir como, non sei, buscarlle como unha perfección, un discurso que nos acaia ben agora, vale? Aí tamén ese presentismo perverso, todo ese tipo de cousas, vale? Pero, porque quero dicir que eran verdaderas loucuras que non sei se a día de hoxe, non sei que nas vai programar. Aí está Venenos de Xesús Pisón tamén, aí, por exemplo, está como, para min, como outra vía tamén, moi importante tamén a investigar, non? Que tamén que está Vicente Montoto, que está a súa testemunha, que é moi importante, a súa testemunha no de Memoria Diversa, porque Montoto, además, era super politizado, o sea, super militante, con verdadeiros espectáculos tamén que serían escandalosos, o seu mima. Quero dicir que tamén é outra vía a investigar, non? E aquí, por exemplo, a mí me interesa bastante tamén diferenciar, a ver se non me lío, para explicalo, as diferencias que eu atopo dende un punto de vista contemporáneo, de práctica escénica, e de un teatro máis baseado no texto, nunha narrativa lineal. Aí entramos en todo ese tipo de cousas, vale? Que creo que, digamos que miro para aí porque vexo xente da Escola de Arte Dramática e de Arte Dramática e sabemos, quero dicir que son cousas tamén moi do noso ámbito, que non é que a xente non saiba distinguilo, pero sí que son moi específico do noso campo, non? Tamén de que sempre estamos con esas discusións. Creo que aí está este camiño de Xesús Pisón, de Manolo Lourenzo, de Vicente Montoto, de Eulosio Ruibal, bueno, de algunha xente que xa escribiu, falou sobre tamén este tipo de teatro, que era moi reivindicativo, tamén un teatro eminentemente gay, dun gaycismo que tamén responde ao contexto, vale? Que moitas veces poderíamos entrar tamén aí, non? Que aí me remito a Ética Marica de Paco Vidarte, de se estaba politizado ou non estaba politizado, ou se estaba situado ou non estaba situado ese gaycismo de algúns anos, non? Despois, aquí fago como tamén para min tamén me interesa moitísimo esta cuestión de invisibilidade permeable, invisibilidade de outras letras do LGTB. Para min, referentes importantísimos, por exemplo, para min, eu sempre defendo moitísimo, creo que tamén foi outra figura e non me casaré de dicilo, maltratada, que é Dorotea Bárcena. Dorotea Bárcena foi esquecida absolutamente de todos os repositorios, de todas as cousas nas que se fan a historia, porque sempre a xente di, de os arquivos, moitos arquivos sacan, quitan a moitas persoas. Dorotea foi unha das primeiras directoras do CDG, Dorotea era unha muller posicionada feminista, como dicía, feminista, lesbiana e gorda. Cuidado, ollo, falaba tamén dun concepto que a mí me interesa moito, que é a creadora en sospeita. Ela dicía que as creadoras sempre estaban en sospeita, que continuamente, que fixeras o que fixeras, dá igual, fai un doutorado, dá igual, fai un máster, dá igual, estate non sei que, tes décadas de profesión, dá igual. Miña nena
creadora en sospeita. Sempre tes que demostrar, sempre tes que... Veña, como digo eu, isto é moi bruto, vale? Bueno, dicir, que sempre é como, hai que sacala, veña, hai que sacala e veña, vamos, veña, demostrar, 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 non? Pois Dorotea é coñecida polo luar, non? Algúns capítulos máis tristes ou menos tristes, incluso algún, e tamén hai que dicilo, non? Algún que se podería tildar claramente de ata homófobo, non? Tristemente, pero a min dame moita mágoa que sexa recordada só por iso, porque para mí foi un referente absoluto e eu viña da práctica escénica contemporánea e ainda así traballei con Dorotea, para min é un referente importantísimo. Quen queira tamén que investigue, vale, por aí. Vaya a miña homenaxe para ela. E despois están como este outro tipo de... Estou poñendo xa vedes, dos anos 80, dos anos 90, dos 2000... todo ese tipo de cousas. De Teresa Moure, Unha primavera para Aldara, podería dicir tamén do Clube da Calceta de María Reimóndez, que había personaxes, ou non era a centralidade, pero sí que había como unha visibilidade xa, sí foron moi importantes. Ademais, o de Primavera para Aldara de Teresa Moure sitúa ademais este gran tema que tamén que aquí na mesa creo que nos rechifla, que os travestismos, non? Os travestismos históricos, que aí hai un fío impresionante, non? Por certo, por favor, María Xosé Queizán, o sea, non nomeo, o sea, quero dicir que non, insisto en que non está todo o mundo que foi importante. De María Xosé Queizán tamén, Afonso, con Ónfalo Teatro fixeran Neuras, un texto de María Xosé Queizán. María Xosé Queizán eu tamén distingo, non por entrar aquí tampouco nesas polémicas, sino porque eu distingo tamén literatura dramática de práctica escénica. Moitas veces esa literatura se leva a escena, moitas veces nace dunha práctica, moitas veces non. Todo eso son temas tamén a tratar e investigar. Para min este tamén é un espectáculo que foi moi importante, que é o Testosterona de Chévere, vale? Que creo que foi tamén bastante potente no 2009. Con isto tamén fago a miña homenaxe a eses espazos que existiron, que foron o Teatro Galán e a Sala Nasa, espazos de teatro alternativo, a festivais como o En Pé de Pedra, porque quero esa homenaxe a unha Galicia que sí que houbo tamén de contemporaneidade, fago tamén outra reivindicación da contemporaneidade. Existe unha contemporaneidade galega, existe, vale, diversa, galega, e non sempre, por favor, de élites culturais. Non é certo, non é certo. Queren convertilo niso. E isto, xa me estou saltando, xa vou ao debate. Veña, dalle. Vou ao debate. Que sí. Non, porque quero dicir que transición, pois, pa cando a transición cultural? Pa cando facemos esa revisión de como se estableceron todas esas cousas e como fomos quen tamén, moita xente incluso de esquerdas ou con outros discursos, deixarnos facer crer que a poesía, que a danza, que o escénico, que non é noso tamén, que non é noso. A min ese é un tema que me afecta moitísimo, porque sempre parece que eso, que como que eu son unha demostración viva, pobre de pobres, élite cultural, vale? Pois digo, ven aquí Testosterona de Chévere tamén, ese espazo que dicía, aquí testosterona, evidencia de... 5 minutos. Evidencia de... Chéganme de sobra, fago de paso agora. Testosterona, porque quero dicir que sí que a evidencia de Pol Preciado, referentes, links e tal, por favor investigade que non coñeza, porque na rede NASA está a peza inteira, podese ver, se non tiñan problemas co lugar web, entón igual non sei se segue, pero a mí me parece bastante interesante e unha chega tamén dende fora dos colectivos, isto digo con toda de verdade, con todo o respeto, tamén é outro camiño que se queredes tamén abordamos, vale? E despois Elise Marcela, da que se falaba, que tamén podemos tamén despois se queredes comentar, creo que é bastante coñecida, pero a mí me gustaría tamén comentar como tamén moitas veces se instrumentalizou un pouquiño ou querían tamén como amoldarnos a un LGTB moi concreto e non gustaban moito os meus discursos, vale?
en referencia moitas veces as cousas que comentábamos coa panadería, que creo que grandemente tamén comentado, con esas genealoxías, que eu falo sempre dunhas genealoxías dislocadas, non querendo facer unhas genealoxías ou uso unhas genealoxías heterosexuais ou da historia oficial, unhas genealoxías compartidas coas identidades trans, coas intersexualidades. Non hai por que facer unhas identidades e unhas genealoxías estanco, todo iso, vale? A iso me refiro. Despois, bueno, isto é para quen queira. Alba, especialmente tamén iba para ti, porque hai moita xente que está estudando e para min son referentes moi importantes, vale? Renate Lorenzo e Pauline Baudry, que son dúas... Isto fago por referente, vale? Pola monstruosidade, polo freak, porque tamén é unha das cousas que a min me move. E esta é unha peza nosa, de Vaca Burra, que é o raro e que bailar se xa raro, e precisamente tamén esa reivindicación da danza, que igualmente a danza queda apartada de todo. Por favor, a danza non é da élite, roubemos xa dunha vez, porque o raro é que bailar se xa raro. Entón, por favor, roubemos xa. E ven con todos eses corpos tamén normativizados, que poden bailar e que non poden bailar, esta era o que facíamos, vale? Cabello Carceller tamén este referente vai para esa multidisciplinariedade que a mí me interesa moitísimo. Deixémonos xa tamén deses estancos, desas disciplinas, eso interesalle á academia máis oficialista, que non falemos entre nós e non poidamos ver que temos puntos en común nas nosas disciplinas. Interesa e moito tamén, vale? E que defendamos as nosas disciplinas. Cabello Carceller son un referente que fan, por exemplo, esta peza Bailar e Género en Disputa ou Rapear Filosofía. Aquí vedes a menina routada, porque estiveron aquí no Festival Plataforma, facía menina routada. E por último, as metodoloxías carroñeras, vale? Que tamén este espectáculo, que por iso fago este link, vale? Con Cabello Carceller, por esa interdisciplinaridade, multidisciplinaridade, o que lle queríades chamar, vale? Para facer referencia dos nosos traballos. E nada máis. Teño moitísimo máis, pero quero dicir que despois falamos, porque a min xa remato, o último que nos... O sea, tamén todo ese tipo de cousas que eu concordo, que non sei quen dicía, que estamos nun momento moi bo, eu son optimista, nata, iso tamén me perxudica moitas veces, pero estamos nun momento moi bo en que creo que hai moitísimas, ademais, creo que moitísimas mesturas con prácticas drag king, interesantísimo, que eso xa deixei fora porque me iba falará diso ou non, claro, pero quero dicir das prácticas drag king, de a perfopoesía, hai as oralidades viciosas, que tamén estas, o sea, hai un montón de mesturas maravillosas, vale, de disciplinas, que non é só teatro entendido como digo eu, como sempre, o teatro entendido como señorito, así desa cousa antigua, carca, que non sei que. Non, incluso o teatro de texto, hai teatro de texto moi ben feito, en nada de ese tipo de cousa que tamén hai, pero que pensemos como nunha cousa máis escénica e artística moito máis aberta, moito máis diversa. Chimpún. Chimpún. Vou, non? Veña. Vou, vámonos que vamos. Bon día. A ver, bon día. Son Javi, tamén, bueno, a mí non me coñece ninguén, todo o mundo coñece a Meiga aí, hai moita xente que me dixo que eu non te conozo, a tua cara non me sona, e eu, bueno, pois mellor. Para eso se crea unha personaxe, non? Creamos personaxes precisamente, pois porque a través das... creamos personaxes porque para min é máis fácil comunicar certas cousas a través dunha personaxe, non? Porque eu considero que a cultura e no meu caso, a música, as artes escénicas, é das poucas ferramentas que temos para comunicar ao mundo as nosas vivencias sin caer, efectivamente, en territorios estancos, non? E en caixóns sin etiquetas. Eu, cando Daniela me chamou para facer, bueno, para vir aquí a conversarmos, a dialogarmos un pouco, bueno, eu era responder un pouco esta pregunta, non? Que é o queer en escena, non? Que é a creación, claro, propostas culturais na creación, non? Entón, eu dixen, vale, vamos a facer interactivo. Teño tres cousas. Temos o malo, o bo
e o contexto real. Por onde empezamos? Vale, bueno, non prometo nada. Promete unha cousa e logo fai outra. Que mola máis. Claro, que decir, que é ser queer en escena? Ser queer en escena ou que é ser un creador LGTB? Para min é estar no medio da nada. Para min é estar a palabra que comentaches antes non é ser creador en sospeita, é ter que estar constantemente defendendo o teu traballo como válido, non? Entón, claro, teño 20 e poucos, nacín nunha sociedade no que a min se me dixo, non, que todo o mundo era igual, que as cousas xa estaban feitas, eu vía maricas na tele, non sei que, todo fantástico. Claro, ata que realmente empezo a crecer e empezo tamén a facer o meu proxecto artístico no 18-19 e vexo que realmente eso non é certo, que teño que explicar, dar moitas explicacións, que o noso traballo non é igual. É dicir, que o noso traballo é esta asunción de sospeita, esta asunción eu sempre lle chamo asunción de superficialidade. Todo o que facemos é superficial e é para nós. Entón, como que non temos dereito a contar as nosas historias sin que ou ben sexan considerados nicho ou ben sexan consideradas irrelevantes. Entón, esa é a primeira, non? E isto pasa sobre todo, creo, que no que decías tú, neste contexto clasista, neste contexto institucional, porque logo porque logo o público, o público dunha travesti, dunha transformista son as señoras. Entón, claro, son outras realidades. Entón, o malo e o bo, sigo co malo, empecé co malo, non? Vaya, acabamos co bo. Claro, non, empecé co contexto, claro. Avísame os 10 e os 5. Vale, bueno. Claro, é dicir, cal é o malo? Pois o malo é isto, como o malo é a constante, esta percepción, non? De supónse que xa estaba, pois non. Pois non, agora hai que pelexar, non? Hai que pelexar porque eu sempre digo que non empezamos dende cero. Cando vamos propoñer unha proposta ou cando vamos a un despacho, non empezamos de cero, empezamos de -5 ou de -10, porque primeiro teño que explicar todo o contexto. Hai que aguantar comentarios que me gustaría ter grabado moitas veces, non? Porque, pero isto non é para nenos, non? Claro, temos esta asunción de morbo, de porcallada, de sinvergüenza. E, efectivamente, son unha sinvergüenza. Pero non por aí. Entón, sigue habendo moitos prexuizos, non? Entón, nese contido da relación ca programación ou da relación co poder, se lle queredes chamar, non? Pois, creo que sigue habendo este panorama. E tamén hai un panorama de asunción do que necesitas, non? É dicir, cando se organizan eventos que a priori son para nós, é dicir, orgullos, festas da diversidade, etc., considero, eu teño vivido un absolutismo, gracias. A xente quere isto. A xente quere tal, a xente quere divertirse, a xente quere ser libre, desfrutar dunha festa, e dixen, vale, pero que a xente quere que a contrates, porque non pode ser autónoma. Entón, os usuarios, a cidadanía, evidentemente ten dereito a unhas propostas, e isto é o primeiro, é dicir, eu considero que desde a programación a cidadanía ten dereito, toda a cidadanía ten dereito a ver a nosa creación. Non é unha creación de nicho, porque, como decías ti, cantos máis discursos e máis representación, menos violencia. Eso é o primeiro que eu creo que ten que dar claro. E a segunda cuestión é isto, que preguntáballe outro día as miñas amigas. Eu fixen como unha breve enquisa, porque quen son eu para falar deste asunto. Entón, fixen unha breve enquisa dunhas amigas e dixen, a ver, que é ser queer en escena, non sei cuánto, non sei que. E dicíame, vale, é unha doble precariedade. E eu engado precariedrag. Porque
esta cuestión de que se xa as artes en xerais, pois bueno, facemos o que podemos e é un oficio maravilloso, temos esta doble exclusión. Unha doble exclusión por dedicarnos a algo que, bueno, se a ti gusta, entón falo gratis, con non o podo facer porque non me deixan. Non sei se me estou explicando, non? Entón, claro, este é un pouco este desafío, porque eu tamén diferencio dúas cousas. A cultura como contexto e a cultura como oficio. Na cultura como contexto estamos vivindo, e eu estou vendo, unha demanda. É dicir, o público quere verse representado. Nos coles necesitan os discursos. É dicir, a sociedade está preguntando quen somos, que facemos aquí, como chegamos hasta, que está pasando. O sea, hai unha necesidade de información na cultura como contexto. Agora, na cultura como oficio, o que hai unha resistencia, o que estamos facendo é resistir constantemente, e a pregunta que facíamos na anterior palestra era de que teña a pregunta aquí apuntada. A programación e produción cultural galega introduce a perspectiva da diversidade afectivo-sexual? Non. Non. Pero non por qué? Polas palabras concretas. Programación e produción. Moi ben. Estamos aquí falando de creación. É dicir, esta mesa de creación. Existe unha creación cultural galega con perspectiva de... Sí. É dicir, hai moitísima creación. En Galicia temos unha compañía de teatro travesti, única en todo o Estado, a única de Galicia. Onde está? Nos discursos oficiais, non? Un pouco, e así con todo, é dicir, existe unha creación moitísima. Existe moita xente na súa casa facendo o que pode, cobrando entradas inversas en bares. Existe unha creación. Existe unha produción? Existe unha infraestructura? Non. E ainda máis alá, vou rematar co malo, e ainda máis alá, cando nos toca traballar, é dicir, en xuño, claro, porque sabedes que en xuño, o sea, os seres humanos somos animais, non? Entón, claro, a xente LGBT hiberna durante todo o ano e en xuño é cando traballa. Isto é así, somos animais. Entón, como saímos da hibernación, hai que contratarnos. E que pasa? Que pasa? Claro, que eu segundo chega xuño, segundo chega xuño, eu cada semana que se chega xuño, eu vou me poñendo así. Porque son máis propostas de traballo gratuitas, máis tal, porque esta é a cuestión, non? É dicir, desde as institucións, eu do ámbito privado xa non falo, porque xa nos gestionamos e tal e tal, pero, é dicir, desde as institucións, a cuestión de tar de mal e arrastro, evidentemente, e logo os discursos que non se nos consulta o que é necesario. Non se lee este tipo de informes. Simplemente, teño que montar unha festa e poñer a bandeira, vou chamar a esta. E eu, xa, pero que eu levo con este bolo pechado desde hai 6 meses. Entón, como é unha cuestión máis da... gracias, bueno, pois vou co bo. É unha cuestión máis da representación. É dicir, que discursos están representando, non? Por sorte, vou ir co bo. Por sorte, como vos digo, eu xa crecín neste mundo no que certas cosas estaban asumidas, non? E unha das cosas que estaban asumidas é que as institucións teñense que facer responsables desto. Entón, colocamos a bandeira e facemos e dedicamos diñeiro público, recursos públicos para a convivencia, para facer eventos e facer cuestións. A cuestión é que discursos se están a facer, non? É dicir, porque ao final a quen contratan a quen pode ser contratado, porque é autónomo, o sea, que é unha cuestión moi básica esta cuestión propia da precariedade artística, pero sobre todo o que máis me amola é esta cuestión, como digo eu, de Bertín Osborne dando o pregón do 8M. Estas son cousas que temos que ver todos os meses de xuño, é dicir, xente dando pregóns que non é LGBT, persoas que non son LGBT programadas en programacións culturais, e sería maravilloso se todo o ano houbera programacións culturais e entón, pois nun evento, quere dicir, os gays tamén teñen dereito a escoitar a súa diva pop, por suposto, e eu a primeira, pero
pero se só hai un evento ao ano, evidentemente vamos por ti, e así. O bo é precioso. Quer dicir, ser queer en escena é precioso, porque ao final a cultura, e eu que fago un pouco esta cuestión, non, de que é unha muller ou non sei que, eu considero que o meu traballo está feito cando saio dun escenario, cando saio dun evento, e achegas unha señora ou calquera persoa e dime: ai, que ben o fixeches, moitas gracias, e que guapo estás, bueno, guapa, bueno, o que seas. Traballo feito. Porque ao final esta é a cuestión, quero dicir, a creación, é dicir, para que sirve a creación? Para min o drag é unha linguaxe de posibilidade. É dicir, para min a cultura, a creación cultural trascende e é a ferramenta que nos axuda a crear novos consensos, a crear novas historias nas que vernos representadas e, por tanto, vale, ti tamén te sintes representada por eso, vale, vamos falar, e entón nos xuntamos e veña por todas. E entón, é maravillosa, porque a creación é unha condición de posibilidade e, neste caso, a través da fantasía galega, porque eu estou tan obsesionado co traballo da fantasía galega, pois, precisamente por isto, porque eu non teño ese referente, entón tiveno que facer eu, e xa está. É dicir, porque creo que é necesario un horizonte optimista, e a fantasía axúdanos a soñar, axúdanos a coller o complicado e a través da ficción falar deses temas e representar a esas persoas, porque ao final representación, comunicación equivale a menos violencia. Teño que rematar? Vale. Resumo, un terceto. Vou rematar cun terceto, porque son un terceto. O queer é, bueno, eso, ser unha persoa que é para min esta cuestión. Para unhas, disidencia, para outros, decadencia, e para nós, existencia. E puxemos a moita xente a caer dun burro, así que veña. Temos tempo para debatir, que é o interesante. O interesante é o diálogo, que os monólogos son de teatro, non daqui. De teatro. Bueno, moitas grazas polas tres intervencións interesantes, non? E que sitúan cousas, cuestións que ao final están dentro da nosa axenda, desde as genealoxías, desde as experiencias propias, desde ese Ourense, non? Que nos falaba tamén Ignacio, que parece que nos falta moito por facer aí. Ben, como sabedes, abrimos un turno de preguntas, aproveitade. Quería preguntarlle a Jena, porque fuches moi rápida, tocaches xusto ao principio unhas cousas que eu sempre me plantexei, a verdade, e me gusta que o dixeras aquí. Ti sempre nos lembras o que nos falta por facer e alédome moito. Ti cal crees que é o motivo polo que Teatro Bruto é tan esquecido? Porque eu ata non hai moito estaba convencida de feito de que o motivo polo que esa proposta tan disidente, tan interesante, non se contemplaba nin na historia do noso teatro, nin na, bueno, nin, por suposto, a historia máis académica, digamos, pero tampouco lle facíamos demasiado caso pois nas reflexións que facíamos na ESAD e todo iso. E eu sempre, a miña idea era que o motivo polo que non a contemplábamos era que non había trazo documental, é dicir, vivimos nun contexto que é tremendamente filolóxico, o que non queda escrito non se atende, e, polo tanto, todas esas propostas desa época, moitas delas quedaron, bueno, prácticamente como anécdotas, non? O que pasa que eu, últimamente, e por culpa das amigas que me levades cara a estas reflexións máis queer, que eu creo que queer ten ese sentido, de obrigarnos a pensar desde outro punto de vista, poño en relación esa ausencia co feito de que eles mesmos non querían deixar a pegada escrita. Aí había unha vontade disidente tamén contra o propio sistema. E me dá a sensación de que iso ten moito que ver precisamente co tema que trataban, con todo o que facían. E ao mellor temos que replantexarnos na propia historiografía do teatro galego todos eses porqués, porque creo que non estábamos ou
ou os historiadores, eu digo masculino con moito sentido, non estaban en pensar isto, e iso, por desgraza, somos herdeiros, e herdeiras dun modelo historiográfico. E quería pedirche que afondaras un poquinho niso, porque falabas dos referentes, e creo que aí está a clave, de por que non chegan a nosos referentes. Só temos un rollo tremendo, pero... Non, eu, por exemplo, creo que, sabes, creo que todas esas cosas, por exemplo, de boas a primeira xa é fácil de desmontar, Inma, sabes por qué? Porque durante, por exemplo, eles pediron unha subvención e denunciaron que non se lle dera por homofobia, denunciaron, onde están esas denuncias? Onde está? Fixeron públicamente, o sea, que cuidado con, eles non querían estar, non sei se non querían estar. Eu creo que hai unha cousa que creo que é moi común tamén a moita xente das disidencias que nos une, que, por exemplo, a min me atravesa a pel, e é que hai un momento en que estás tan cansa de reivindicarte, de, como dixen antes, a min xa non me chega a enerxía para reivindicarme, Inma. Entendes? Entón, chega un momento que sabes o que faz? O que faz é dicir, a la mierda! Dilo. Sabes? A la mierda. É así. Entón, creo que moitas veces a xente se cubre nesta cousa de non é que ela non quería, ves, é que ela era moi radical, ela non... Non é certo. Non é certo porque ti sabes que eu traballei con Paulo, teño amistade, ademais, con Gloria, o sea, coñezo. Nada de que se ocultaban, para nada. No momento... Non, que non querían que non se coñecera. Non, eles querían bolos igual que todo o mundo. Digo que eles, había unha vontade, digamos, de transgredir no propio feito que non deixar por escrito. Claro. Iso fai, que ten que ver con iso que estás dicindo, isto fai que unha historiografía moi interesada en excluílos, diga, non, isto non querían estar. Pero Matarile no seu día tampouco quería. Entendes? Quero dicir, hai moitas outras compañías que ten que ver máis coa práctica escénica, que non ten un texto narrativo, digamos, como a súa centralidade, non? Entón, eu creo que é moi fácil, porque o mesmo pasaba con Dorotea tamén. Ai, ela que non quería... Non, perdoa, no seu momento Teatro Buto eran los maricones e además con pluma. E a moitos señores do teatro galego non lles facía fucking gracia. Entendes? E entón os aturaban, porque había que aturalos e porque ninguén se atrevía en ese momento a dicir cousas fora do políticamente correcto. Entendes? Por exemplo, o señor Manolo Lourenzo, o señor Vicente Montuto poderían falar largo e tendido de como eses señores tan recoñecidos, maricones, ai, porque seguramente se non foran maricóns terían outro recoñecemento. Entón, cuidado con iso, porque... Para min é unha disculpa. É unha disculpa. Non están porque a xente non quería que estivera. Así de claro. Para min é clarísimo. Por eso que hai que afondalas. Claro que sí. Podo engadir unha cousa? Engade. Eu, porque dixeches unha palabra clave e ti saltoume un resorte, non? Que é a reivindicación. A reivindicación. Claro, esta cuestión de... E, bueno, porque ti no teu traballo reivindicas... O que reivindico. Claro, é que esta é a cuestión, que é dicir, que entendemos o noso traballo, a nosa realidade, é dicir, nos como artistas, pois contamos a nosa realidade, a nosa creación, que nos queira facer caso, maravilla, e que non, pois mira, pois siga o comiño delante, non? Pero esta cuestión de reivindicar, claro, entón, o noso traballo, a nosa creación, a nosa forma de vida, non? Porque para min o queer non é pensar, eu son así, e me obligan a pensar por que son así, obligan a replantexarme o por que teño eu mal, que teño eu de desviado para ser queer. Entón, para mí esta cuestión é eso, que o noso é reivindicar e un partido de fútbol non. Ou calquera tipo de teatro, ou calquera tipo de serie, ou a xente que está aquí facendo a peregrinación. Todos son representacións de algo, para min. É dicir, por eso eu insisto sempre na cuestión da programación, na representación, que discursos se representan, que é o que se representa. Pero creo que un desafío é comezar a que nos deixen de ver como reivindicación e simplemente como alguén que presenta algo. Se che gusta ben e se non che gusta, pois un beso. Pero non por, non sei se me refiro, non sei se me expliquei. Claro. É que é agotador.
Daniela, eu podo dicir algo, veña. Quero dicir que para min tamén é moi importante algo que comentabas que hai que saber. En Suño non traballa todo o mundo LGTB, Quero dicir, por exemplo, eu non teño traballo, vale? De práctica escénica. Por que? Porque supostamente, como xa temos ese rollo profesional, hai moita xente que se corta en dicirnos isto que ti dis. Ainda hai xente que o fai. De precarizar. Din, bueno, é unha compañía profesional. Entón, cuidado co que se programa tamén, porque o que se está a facer é iso. Moitas veces en Suño, poño calquera cousiña, precarizo, e a nosa profesión é facer. Facer, aprendemos. Continuamos, exploramos. Se non nos deixan facer, difícil o temos. Difícil temos en avanzar tamén nas nosas propias linguaxes, nas nosas propias exploracións, nas nosas propias investigacións. E o que hai é, para min, unha precarización brutal no mes de Suño. Vale? O sea, aparte de todo, de que só saes para traballar aí, desibernas, e ni siquiera che dan, eu que sei, para comer un festín, non, danche unha ciruelita e ala, para casa, vale? E non protestes, que o importante é visibilizar. Visibilizar. Palabra importante tamén. Gemma, sabes que a miña primeira longametraxe que estrenei no 2003, Dorotea Bárcena é unha das protagonistas. Sí, claro. Eu traballei con Dorotea en Teatro da Lúa, en algunhas das súas montaxes, sí, claro que sei, que ela falaba, ela contaba, era unha maravilla estar con ela porque contaba toda a historia aí do teatro galego, da audiovisual, de todo. Dorotea era moi... Sí, sei. Falamos de precarizar, de reivindicar, creo que, por desgraza, nos toca todavía moito que reivindicar, porque, obviamente, temos unha enfronte, temos unha sociedade que todavía nos ve como raros, como que necesitamos coller un lugar. Falamos dun Concello de Vigo, por exemplo, que este ano non ten programación propia do Orgullo, que deixa todo dunha asociación a que ni sequera lle dá un carto, este ano ningún can. Falamos da alcaldía da Coruña unha alcaldesa transfoba, con declaracións transfobas, en fin, falamos de que a política non dá un lugar que nos, por desgraza, necesitamos seguir reivindicando. Eu quería lanzar aquí a palestra varias cousas. Claro, o Consello da Cultura Galega encantaríame que aquí houvese nesta mesa unha persoa de programación cultural. Abelas Ainas. Abelas Ainas, están presentes. Están presentes. Por la tarde temos a mesa. Están presentes, están aquí. Por que digo isto? Porque, igual este informe que estábamos falando antes de que a xente igual non chega a coñecer, igual poñer unha formación a programadores estaría moi ben, para abrir horizontes. Pero non hai máis que ver, por exemplo, unha programación que eu, como crítico de teatro, teño obviamente observado moito. Neste ano hai un cambio brutal, para min, no caso da visibilidade e da loita polos dereitos, que eu contabilizei 4 pezas nas que se falaba de chistes de maricones. Unha claramente homófoba, ademais, toda a pezas. Hai un punto do chiste de maricón en 4 pezas, pero hai unha peza claramente homófoba de principio a final. Quero dicir que hai un cambio de paradigma, de repente, que nos di cara onde ímos, non? Entón, lanzar isto tamén, non solamente falamos do malo, do contexto e tal, non solamente de o que facemos nós, sino tamén de onde estamos colocados e de como se move o noso contexto. Lanzar esta cuestión. Eso comezo cunha cousa. Elise Marcela se nos dixo que promocionaba o lesbianismo. Eu fixen, sí, a min pasou. Claro! E logo que pensabas que estamos a facer? Claro, pero claro. Sabes, e digo Elise Marcela porque foi eso, un espectáculo supostamente aí super que todo o mundo pode dicir e colgarse a chapa de non, que eu fun ver, sabes, quero dicir, no bo e no malo sentido, vale? Exactamente. Eu fun ver Elisa Marcela. Eso, non ocupo ese ocupo. Pois, directamente, houbo comentarios así. E cuidado, comentarios así que viñeron de xente de produción, tal, non sei que participaba, co cual quere dicir
que moitas veces pende dun fío que eses espectáculos se fagan ou non, vale? Porque, e entre outras cosas tamén, outra das cosas que quero reivindicar é o humor. O humor. Porque podemos rirnos, e se non nos rimos, vamos mal. Porque, sabes, quero dicir que como non íbamos a facelo e o que querían ver era o drama. O drama, pois de aí a última canción do espectáculo. Porque dixemos, hai que meter isto de drama. Porque querían ver un drama lésbico. Un bollo drama. Un bollo drama. E eu dicía, claro, non excusamos o drama, non excusamos todas as cosas, pero que querías? Seguides aí? Seguides nesa... que no seu contexto fixo falla e fai falla. Pero, sabes, pero quero dicir que cuidado con efectivamente, o sea, creo que é moi perigoso pasar de que xa tivemos ese amigo marica ou esa amiga tortillera e agora vamos a empezar a... Bueno, veamos un poquito, que non o fan elas, porque eu me reivindico como rara, eu me reivindico como tortillera, pero como... Eso podo facelo eu. Vale? E para min é moi importante, e agora estamos xa... Non, por favor, que eu non quero este discurso de agora non, non, hai xente que fai iso. Non vayamos con que todos os tempos que viñeron son peores, porque iso non é certo, non é certo. E ademais é un entendemento da historia en progresivo, lineal, maravilloso, cara a unha luz, non existe eso, vale? Pero sí que é verdade que eu noto tamén iso, que nos contidos, e con iso dicía, por iso dicía, que nos como compañía que nos significamos, que temos unha trayectoria detrás moi potente tal, que, por exemplo, que vos sabedes que fixemos metodoloxías por primeira vez en Vigo hai 2 semanas, pero que nos fartámonos de facelo a peza fora. Fixemos moitísimo fora, entendes? E iso, é unha tristeza absoluta, e volve a pasar. A mí me di metodoloxías, que? Pero que é isto? E di moitas veces todo ese tipo de cousas, e volve outra vez a pasar. Antes se cortaban máis, e agora está volvendo a pasar. Está volvendo a pasar, que xa non se cortan un pelo. Claro, a ver, sabemos por que pasa. Pasa porque ao final eu creo que isto como que está chegando, a ver, é que eu xa teño asumido porque nacín cando nacín, non? Pero hai un cambio que xa sucedeu, hai unha representación que xa se deu. Entón eu creo que simplemente estamos vendo unha resposta, non? Quer dicir, para min o feito de podermos estar... Eu o vivo sempre así, é dicir, eu falo con, igual que a ti, non? Con xente represaliada, con xente que non estuvo dignamente nun escenario na súa vida, e eu dou grazas por estar aquí. O sea, que nós esteamos aquí, a min pareceme... Eu teño que, por eso lle dixen, que veño a facer aquí? É que non o entendo, sabes? Porque temos esta síndrome, no, temos esta falta de autoestima porque xustificada a falta de autoestima, porque dixen, isto pa ti non. Entón, pois, bueno. No, pero quería facer un comentario simplemente sobre outro tema do que falaches, da programación e de que seguir reivindicar. Pero eu creo que igual hai que mudar o prisma. É dicir, non hai que reivindicar dende igual o identitarismo ou o que sea, sino desde a cuestión de que toda a cidadanía ten dereito a recibir propostas culturais variadas e diversas. Entón, é un dereito cidadán, non é un dereito noso de vernos da xente LGBT de verse representada, sino que toda a sociedade está en contacto con esa poboación e ten dereito a coñecer tamén esas historias. E, por outro lado, dicir que eu casi prefiro que algunha institución non se meta. Porque isto é o que estamos vivindo. O que estamos vivindo é que, como institucionalmente hai que facelo, faise. E eu creo que non ten sentido que un concello pode facer, un concello, unha diputación, o que sea, o meu modo de ver, pode facer unha programación cultural inclusiva e diversa. O que non pode facer é un orgullo. Igual que non pode facer, igual que non adoitan facer ou non teñen a ousadía de facer, o 1 de maio. Non sei se me refiro, é que un orgullo é unha loita, é un tal, e creo que desde unha institución, porque a institución ten a súa función, é contraproducente. Porque que vai facer o Concello? Criticarse a sí mismo pola falta das súas propias políticas. Van permitir eso? Non. Entón xa está.
Quero dicir, eu creo que o que hai que exixir, pero exixir non reivindicar, senón exixir, porque está na lei, porque está no informe este precioso que fixo o Consello da Cultura, que tomen as medidas para facer unha programación diversa e inclusiva, e non unha programación de programa a mí, programa fulanita, programa menganita, non. Programas de xestión cultural inclusivos pa xente que faga cousas a cidadanía, non os artistas, hola, veño aquí a falar desto. Non, a xente ten dereito a expresarse diversamente. Sí, quería facer un inciso porque me está aí recarcomendo mentres falas que temos un espectáculo de temática LGTBIQ+, que se chama Brewback Sabucedo, aproveito aí para facer a cuña, e vendendo a unha programadora, vendéndolle a unha programadora o espectáculo, díxome o seguinte: pero bicades vos en escena? Sí, por suposto. Ela díxome: pero claro, que aquí a poboación é moi bella, tens que entender que non o vai comprender. E claro, o clip foi: a población é bella ou é o teu pensamento que é bello, claramente. E ao final fomos para institutos, non perdimos o bolo, eran rapaces de primeiro e segundo bacharelato e ciclos. O meu compañeiro Santi, que está aquí, ten un momento de reivindicación así máis sensual e tal, erótico festiva, tivo que aguantar comentarios do tipo guapa, maricona, así que ainda vedes o que nos queda por... Claro, pero eu vexo a lectura... Para min este é unha... O sea, a ver, eu son abogado de año. Para min é unha lectura positiva, porque é unha reacción a que estamos nuns escenarios, nun sitios dicindo cosas que non se esperan. Entón, para min a reacción é positiva. Queda moito, non? Pero que hai unha reacción quere dicir que hai unha emisión, e para min que exista unha emisión é o positivo. Non sei se me explico. Sí, sí, sí. Pois se estou eu na miña casa... Entón, que? Non sei, eu son case sempre, pois, penso como que tamén ese pensamento queer, ese pensamento disidente, diverso, tamén nos pode levar a que non hai unha soa ferramenta, e non a pode haber. E creo que podemos compartir con que reivindicar non quite o outro, que non quite, porque eu creo que son moitas veces como cuestións, pois hai persoas que polo seu periplo vital, polo seu contexto, pois está farta de reivindicalo, e entón o que quere que se lle recoñeza como artista, que todas as ferramentas son válidas, e ademais eu penso que temos que utilizalas, porque senón sempre estamos outra vez igual. E ten que ser así, non, e hai xente que se identifica solo como LGTB, hai xente que se identifica co queer, perfecto, disidencia e diversidade. O que sí que é verdade é que tes razón, o sea, a cidadanía ten dereito, debería, xa non, o sea, que debera de estar en todas as programacións, debera de habelo, e non é así, O sea, e non é así, coidado, en toda Galicia, O sexa, Que hai cosas maravillosas que se están facendo. Maravillas, claro, hai festivais, hai días, e sobre todo hai moita xente, por eso digo que hai un cambio de cultura como contexto, como pouso, decir, non sei, igual vivo eu no meu microcosmos, seguramente, pero hai necesidade, a xente quere, a xente se está reunindo, cada vez hai máis cousas, hai cousas no rural, hai cousas por todos lados. A cuestión é, hai moita creación, hai moito esforzo e pouca, ou polo menos, pouca facilidade nese sentido. Como falábamos coa academia tamén, non? Eses parámetros. Sí, temos outra... Sí, bueno, eu vou fazer un pouco de inciso como artista e programadora e xestora cultural. Creo que o problema radica na educación que hai no funcionariado tamén, que creo que tamén é algo que se nos olvida, porque ao final en concellos pequenos, en deputacións, moitas veces son os técnicos de cultura os encargados de fazer toda esa programación e que son os que basicamente son homófobos, transfobos, porque eu me encontro con esas problemáticas, non? Ou xa non son os técnicos de cultura, senón o seguinte nivel, non? Bueno, todo funcionario que hai polo medio. Entón, creo que aí tamén hai un papel de exigir, non? Aí esa educación aos traballadores. Porque, a ver, eu entendo que ao final, o sea, como yo, como persona LGBT, me deconstruyo todos os días, e a maioría igual, e entendo que moitas veces, pues, a xente nos
estudios de educación, pero hai que exixir que se dé. O sea, hai que exixir que estén educados na diversidade para poder entender precisamente que nós non temos que estar no vuelo, que unha práctica disidente pode formar parte do Día do Planeta, que durante o 8M tamén podemos estar, que no Nadal se poden programar historias nosas, que nós podemos estar en calquer ámbito, porque a disidencia ten que estar precisamente en todas esas áreas, non? Porque ao final o noso non é un caixón aislado, sino é algo que atravesa todo e debemos estar aí. Entón creo que tamén hai un papel que precisamente eu creo que todo se trata de exixir. O sea, eu creo que hai que deixar de reivindicarse e empezar a exixir. Sí. Rendición de contas tamén esta cuestión. Eu se me deixades como moderadora poñer un apuntamento que dixos eso. Apunta. A mí pareceme interesante tamén, non? Creo que temos que comezar, bueno, ti mesmo dixeches, Gena, esta cuestión das disidencias, ao final, temos moitos debates conceptuais sobre que significa ser disidente sexual, non? Porque o termo parece que se nos vai das mans, e se nos vai dese concepto de minoría, do que sempre ao final nos atravesa. Pero ao final, e tamén falando desde unha perspectiva queer, se poñemos o foco nunha norma sexual que se construe, non? E que se vai reforzando e que vai atopando dispositivos para seguir vixente en moitas ocasións, como xa dixestes por aí, disidentes somos todas, porque quen cumpre esa norma ao 100%, non? E o mellor é que esa perspectiva tamén debería atravesar máis a idea de dicir, non, é que nos beneficia a todas. Non só se trata de reivindicar unha minoría, é que estamos falando para unha maioría, non? Claro. Sí, ao final, e para min, o sea, esta é a clave desta mesa, non? Quero dicir, cultura e perspectiva queer para min implica liberación, é dicir, implica que nós facemos unha serie de representacións, unha serie de creación que axudan a outra xente a esta cuestión. Entón, a cultura é esa ferramenta que podemos crear o que non está creado, é o único, é a única cuestión que podemos facer é que non o meu personaxe non é unha muller, é unha fantasía de xénero. Se intentas entendela na realidade, non vas a entender nada e vas te frustrar e vai ser moi frustrante. Por que? Porque non estás indo á ficción, non estás entrando na cultura. E a clave é de que vai a arte moitas veces, de que vai a cultura? De historias, de narracións, de expresións. Entón, é que eu creo que o que pasa no noso caso é que en vez de verse de que vai a historia, de que vai a narración, de que vai a personaxe, de que vai o cadro, é como, non, é que é LGBT, é gay, automáticamente. E entón, eso invalida a historia, porque a historia é gay, ya está. Non, non? Non sei como imos de tempo, se callar, escuchar, creo que Ignacio quería dicir aquí unha... Que traian a comida pa aquí xa. Seguimos, non? O que aquel que queira, ou aquela que queira acceder á unidade didáctica, entrades no Facebook de A Esmorga Filme, que está aí o enlace. O Ignacio Vilar, en Facebook, ou Ignacio Vilar no Twitter, vale? Ignacio Vilar 1. Moi ben. Non sei se temos tempo para unha máis. Sí, veña, hai unha man por aquí. Estamos aquí para debater. Obvio. Que queres falar, Carme, perdón. Perdona, non sei. Nada, eu quería falar un pouco con o que decía Javi antes do de Bernat, polos programadores, non? Que sí que é curioso que, bueno, que tendo tanto tempo para programarnos, por exemplo, este mes, sí que actuamos o 28 de xuño, pero curiosamente teñamos varias opcións para o mesmo día. Sí. Co cal, ao final, temos unha función no mes. De que vos queixades? Que podes escoller. Podes escoller! Visibilidade. Podíamos ter 3, pero todos os concellos querían ese día, e senón non lles valía. Claro. Co cal tamén está claro que un paripé no final, non? O tema da diversidade, vamos a festexar a diversidade, pero ese día. Non valía tampouco ningún anterior, nin o seguinte, tiña que ser ese. Para ter a cuota de mariconismo... É que caduca.
campañas en Odemo. Creo que Carme quería decir... Si hai alguna pregunta en el tema de como respondiste esas preguntas, o tema da creación. Nos aquí dimos moitas voltas, no seu momento, cando decíamos, bueno, que máis que somos un pouco obsesivitos dos conceptos. Non, esa cosa de pensar orgullo, non, era pensar como orgullo, era pensar, O sea, non era pensar, claro, estamos aquí, porque, claro, como introducir todas as variables e todas as categorías da realidade, pero, claro, que vas atopando iso é bastante, incluso, para nós nos resultou un pouco complexo, non podemos decirlo, dentro da primeira sesión de pensamento, incluso ahora, que tamén do CEDIC, dentro do CEDIC, como establecemos a relación da comisión temporal que temos con o noso propio Centro de Igualdade e Feminismos, porque parece como que teña que ser ese caixón que sempre está aí en unha, como en un sitio, non? Como consigues? Perdonade que non estudiei moi expresiva lingüísticamente, porque claro, a veces faltan esas propias categorías o falta ese pensamento que consiga transversalidade, porque que é transversal? Que é unha palabra que casi nunca entendo. Eu creo que estamos aí, claro, que é unha cuestión de como, se claro, non, se estos vamos pensando cousas do mundo e van aparecendo estas cousas que estamos pensando no mundo, debatindo justamente desde a noción de justicia, liberdade, estes espazos. E a veces é certo que no ámbito da creación lo vemos moito, e iso, claro, despois políticamente onde se ve? Claro, vas a unha administración e dice, no, o un instituto, tienes este día, pero por favor, que temos, non? E a mí me parece, decías antes, si eso de ser uns rapaces está ben, porque, a ver, temos que, hasta aí, se traballar con eles, bueno, se podemos, non? Pero, bueno, que podamos llevar aos centros de ensino cada vez máis propostas. Nos a veces temos problemas no instituto que nos critican porque trae demasiadas cosas. Sí, claro, estamos aquí para escoitarnos a nós, que somos... Entón, bueno, eu sou moi optimista. Creo que sí que se está conseguindo, bueno, llevar a moitos outros espacios, propostas e descentralizar, non é no 28 ou 25 de novembro, igualito, que non vale que sea... Claro, sí, Pablo, sabe. Ti sabes ben. Entón, bueno, pues nada, de verdad, parabéns, foi estupendo, creo que tomamos nota de moitas cosas que dixéchedes, e é verdade que seguramente, bueno, aquí hai xente que sabe moito de programacións culturais, temos que facer unha boa reflexión de que ocurre cando se chega ás administracións. Que fan as institucións? É que hai moita... Eu vexo... Se o queremos ver en termos tamén, encántame facer de abogado do diaño, se o queremos ver en termos de, eu entendo que un concello ou que sea, eu comprendo e estou de acordo que si fas un concerto queres que veña toda a aldea, comprendo. Tamén tens que comprender que se programas a un artista que non o programan xusto porque o seu discurso non é mayoritario, tens que aceptar que non vas conseguir ese resultado, pero que é máis importante a calidade que a cantidade. Eso é importante. Claro, é importante. E logo, a cuestión, para volver en esos termos, meterme neses termos económicos, é que eu considero que se está perdendo moita riqueza, porque temos xente moi preparada ensaiando no espello da súa casa. Entón, hai moita riqueza, moitas historias, moita xente moi traballadora que non está en ningún sitio porque non hai unha infraestructura que lle diga oe, o teu traballo sirve para algo. Ese é o asunto. É dicir, hai unha falta de autoestima horrorosa. Mentres que, no outro lado, se queremos facer un antagonismo, hai unha mediocridade bastante rampante. Entón, como esta cousa sempre eso sempre se fala moito no feminismo, no? Triple esforzo, cuádruple esforzo. Aquí hai que facer un triple carpado para facer algo, mentre outra persona fai hola, tal, jaja. Aplausos. Un copete. Bueno, moitas grazas. Continuamos coa sesión da tarde, que é exactamente ás 5. Ás 5, exactamente. Onde va a falar, entón, xa as propostas culturais na programación, vale? Na programación. Así que... Vémonos que ves aí, caña. Caña aí. Ai, ai.
Pois bueno,